Bos días a todos e a todas e benvidos a este primeiro pleno extraordinario da Corporación de Constitución. O primeiro punto do orden do día... Unha cuestión de forma. Sí. Vamos a ver... Nos pedimos, ainda que efectivamente se teña que votar por separado, que podamos debatir no seu conxunto os puntos, digo, porque entendemos que é un paquete de medidas que teñen moito que ver unhas con outras e senón que vamos repetir ademais nos puntos moitas argumentacións. Por lo tanto, para ter unha visión global do que hoxe supón este pleno, nos gustaría ter un debate conxunto, insisto, sabendo que despois se ten que votar por separado. Eu entendo que non é necesario eso que di vostede, porque cada un pode, nos puntos que queira, decir o que queira decir. Eso significa que se nun punto debatimos algo que xa se vai decir no seguinte punto, vostede pode facer mención dicindo o punto 3 e 4, a miña argumentación vai ser para ambos os dous puntos, etc., como queiran vostede, pero aquí estamos, convocamos unha orden do día e vamos a seguir. Despois cada un que diga o que lle corresponda, o que lle parezca mellor no seu respectiva intervención. Por lo tanto, non hai ningún problema para debatilos cada un. O que fale nun punto cousas do outro punto pode facer mención a que falades dese punto, pero que querer falar do punto 2 e do punto 3 e do punto 4, etc. Vale? Non hai ningún problema, porque agora non vamos a cambiar aquí o orden do día, independentemente que tampouco por a nosa parte habería ningún problema para facer un debate global do pleno. Tampouco, ningún problema. Por lo tanto, se queredes debatilo todo en conxunto, pois non hai ningún tipo de problema, pero cada punto vaise votar independentemente e cada punto, cada un que dentro do seu tempo que faga o que estime oportuno. Por certo, falando de tempo, dicirlle que estamos preparando un regulamento para traer ao primeiro pleno que vai ser parecido ao da Diputación de Pontevedra, que creo que funciona razonablemente ben e que, por tanto, aprobarémolo para que non haxa dúbidas sobre as intervencións, os tempos das mesmas, etc. Cando teñamos feito o borrador, eu pasarei aos tres portavoces da oposición para que fagan as valoracións que consideren oportunas e a ver se o podemos traer, se o deramos sacado por consenso, pois mellor que mellor, para o vindeiro pleno. Imos co punto 1, expediente 2801 do 2019, decretos da Alcaldía, dar conta da organización do Goberno Municipal. Señor Secretario, ten a palabra. Bueno, bons días. O señor alcalde dá conta da relación de resoluciones que dictou. En concreto, a primeira resolución nomea os 3 tenentes de alcalde e o membro da Xunta de Goberno. No segundo decreto nomea como personal eventual de confianza do Manuel Vilariño Blanco. No tercer decreto establece o réximen de sesiones ordinarias da Xunta de Goberno. E no cuarto decreto establece as delegaciones da Alcaldía na Xunta de Goberno e no quinto decreto establece as delegaciones nos distintos concelleiros e atribuciones. Moitas gracias, señor secretario. Punto 2, dar conta da Alcaldía da constitución dos grupos políticos municipais. Ten a palabra o señor secretario. Aquí os distintos grupos municipales presentaron un pouco tal como lles pedimos a relación dos membros do grupo da Constitución de grupos, e únicamente dicir que como hai un membro que solamente ten un grupo, hai un grupo que solamente ten un membro, habrá que considerarlo como grupo mixto, ainda que solamente ten un membro e non va a haber ningún problema a la hora de aplicar as distintas determinaciones que figuran no orzamento municipal. Si hai alguna cosa máis? Moi ben. Pois en principio non hai máis cousas. Hai algo que aclarar sobre algún destes dous puntos? Non. Imos co punto 3. Nomeamentos de representantes municipais nos distintos organismos públicos de establecemento do réxime de sesión ordinarias do Pleno, de creación de comisións informativas e de establecemento do réxime de dedicacións exclusivas. Ben, neste punto vai o seguinte. Propuxen ao Pleno a adopción do seguinte acordo: designar e nomear como vocais deste Concello no Consello de Administración do Padroado Cultural as seguintes persoas. Un servidor como presidente, vicepresidente Begoña Blanco e 5 vogais elexidos entre os concelleiros: Maripaz Pérez Asorei, Raquel Lorenzo Fernández, Rafael Luis Cuña Aparicio. Falta o de designación do PSOE, o que diga o Partido Socialista, Francisco Xavier Vilariño Taboada.
e 5 persoas relacionadas e coñecedoras da problemática cultural do Concello de Lalín. Daniel González Alén, Luis González Pichel, que é o que moveu a escola fundamentalmente, hai máis persoas, pero o que moveu a escola da banda de Vilatuxe, Jaime Sosa Ruiz de Castilla, Pedro Vilariño, que é o que moveu, é o que move a escola da banda de Moimenta, é o representante, creo que é o presidente da escola e o que move esa escola, e Manuel Gómez Estevez, por ser unha persoa que estuvo vinculada ao padroado, e que creo que nos pode ser moi útil para esta nova etapa. Dicir con respecto ao padroado dúas cousas. Primeiro, que a diferencia do que fixo o goberno anterior con respecto ao padroado, non simulo cambiar. Isto vai durar o que dure, pero non lles podo dicir data que non me quere equivocar. Pero nós o que queremos é facer unha axencia que se chame Axencia Municipal ou Padroado, porque non o temos claro, todavía o estamos discutindo, Axencia Municipal ou Padroado de Cultura, Deportes e Turismo. Por lo tanto, o que é o padroado cultural só vai durar hasta que queremos esa axencia ou ese novo padroado, que vai ter moitas máis competencias, que vai ter persoal, me refiero ao persoal do Concello adscrito, porque aí vai mover entre cultura, deportes e turismo, vai mover unha cantidade importante orzamentaria deste Concello. Por lo tanto, vai ser un órgano que vamos a intentar que sexa o máis áxil posible e por eso empezaremos a traballar. De momento non empezamos por razóns obvias, pero a nosa idea é que este patroado dure o menos posible. Se o podemos finiquitar no que queda de ano, perfecto. Se non o podemos finiquitar no que queda de ano, pois farémoslo no ano que ven. Pero a nosa idea é que entre este ano e o que ven, o padroado cultural de Lalín, tal e como o coñecemos, deixe de existir, para crear ese novo que lles comento. Por lo tanto, facémolo é unha cousa provisional, como todo, a proporción política é a que me dixo o secretario, a que nos dixo o secretario, os órganos das persoas de fora son as que estimamos o goberno, como sempre se fixo nesta casa, hai 4 anos fixeron vostedes, a nós non nos consultaron nada, nós facemos o mesmo. Propoñémonos unhas persoas e a vostedes non lle consultamos nada. É simplemente reproducir o de hai 4 anos. Me refiero con respecto ás persoas de fora do padroado. Pero, como digo, nós somos moito máis ambiciosos e imos ir moito máis alá, porque o padroado cultural xa estaba esmorecendo connosco. Eu creo que hai intervencións miñas nesta mesma sala dicindo que o patroato se quedaba insuficiente para o funcionamento que pretendíamos del, e que era bo cambiálo. E vostedes dixeron que lle quedaba 2 telediarios, hai recortes de prensa por aí. Despois, ao final, mantuveron os 4 anos. Nós xa lles digo, salvo causa de forza maior, non o imos manter os 4 anos nin de broma. Como moito, poñome de tempo o ano que ven, o que queda de ano e o ano que ven. Así que a idea nosa queda meridianamente claro. Despois podémoslo facer ou non. Se o facemos, estaremos no certo do que nos prometemos, e se non o facemos, pois terán a oposición razóns de sobra para poder facelo, para poder criticarnos. En esas andamos. Con respecto ao segundo, nomear representante do Concello de Lalín no Consorcio de Incendios, pois o alcalde era habitual e é o normal, hasta non sei estatutariamente se será así. Por lo tanto, o representante no Consorcio de Servicio contra Incendios vou a ser eu. Non se pode nombrar suplente aquí, César? Bueno, pois non pode haber suplente, co cal, se non puñeríamos un suplente. En terceiro, nomear representante do Concello de Lalín na Mancomunidade de Terras do Deza. Eu aquí xa lles anuncio que non estou de acordo con este reparto. E, por lo tanto, vou a pedir un informe xurídico sobre o mesmo. Por moito que, a vez, o secretario fixo o que lle pareceu mellor, e o respeto, probablemente sexa como di o secretario, pero a min cóstame creer que a representación do Concello de Lalín na Mancomunidade, unha vez que o Partido Popular ten maioría absoluta, sexamos 3 titulares do Partido Popular, 2 de Compromiso, 2 do PSOE e 1 do Bloque. É dicir, 3 do PP e 5 da oposición. Hai algo que a mí non me cadra dentro das miñas entendedeiras. Ahora ben, é o que o secretario fixo e eu entendo que será así, o cal
eu vou a propoñer na mancomunidade que se cambie un estatuto se é así, porque non é normal que, perdone, cada un vai defender os seus intereses. A ver, a mí non me parece de recibo, o sea, non me parece lógico, de recibo sí, pero probablemente os estatutos da mancomunidade pois teñen algún defecto, porque non ten lógica que os que gobernamos este Concello e decidimos con maioría absoluta as cousas que se fan nesta casa durante 4 anos, teñamos 3 representantes e vos, a oposición, teñades 5. Non ten lógica. E como non ten lógica, eu quero aclaralo. Non é por cuestionar o que fixo o secretario, en absoluto, porque seguro que é así. Pero sendo así, están mal os estatutos e habrá que actualizalos. En todo caso, iso darános para falar noutra ocasión. Por lo tanto, de momento, nós propoñemos os 3 nosos e vostedes propoñen os 5 de ustedes. Que vexo aquí que está por parte de compromisos tan designados, por parte do PSOE, pois non os designastes aínda, por lo tanto, designados o antes que posible para que costen acta. José, sí, está aquí. Ah, vale. Entón, pois agora cos do PSOE, cos do PP e co do Bloque, sería como queda. Como digo, nos vamos a aclaralo. E probablemente ao mellor teña que ser así. Se ten que ser así, ten que ser así. Pero nós vamos mirar de que non sexa así por esa falta de lógica. Inda que teña a legalidade, non ten lógica. Xunta de Goberno. A Xunta de Goberno da Mancomunidade, aí sí que pode titular é suplente, o titular vou a ser eu, como son os outros alcaldes da comarca, e suplente vai ser José Coñaro Torres. O cuarto punto deste punto é designar e nomear como representantes municipais nos distintos centros docentes, no Instituto Nuíes Ramón María Aller, María Paz Pérez Asorei, no Instituto de Educación Secundaria Laxeiro María Paz Pérez Asorei, no Colexio Xesús Golmar María Álvarez Paz, no Colexio Joaquín Loriga de Prado César Reboredo Rozas, no Colexio Manuel Rivero Doña Begoña Blanco Blanco, no Colexio de Educación Infantil e Primaria Varela Buxán de Cercio Begoña Blanco Blanco, no Colexio Vicente Herer de la Maza de Vilatuxe Raquel Lorenzo Fernández, na Escola Unitaria Don Ramiro María Paz Pérez Asorei. En quinto lugar, en relación ao réximen de sesións ordinarias do Concello pleno, de conformidade co disposto no artigo 38, quedamos en que se establecen as mismas que tiñamos hasta agora. É dicir, as sesións ordinarias do Concello pleno, os últimos venres de cada mes, no suposto de que ese día sexa festivo, a sesión ordinaria celebrarase o seguinte día hábil de dita semana. De dita semana isto hai que cambiarlo, secretario, porque no seguinte día hábil non poñer dita semana, porque a semana termina o domingo, termina o sábado. Por lo tanto, nesa semana, se venres, xa non pode ser dita semana. Entón, iso corrixe, iso é no quinto. Mira, aquí pon o mesmo poder cambiar de primeiro acordo de dita semana. O sea, pasaría o día seguinte hábil. Sí, quitaríamos dita semana, sería o seguinte día hábil, ou mesmo poderase cambiar a outra data previo acordo. Normalmente, cando non hai acordo, o que se fixo aquí sempre, a min gustaríame seguirlo facendo, é falar cos distintos voceiros e chegar a un acordo cando ocurra eso, como se fixo sempre. Pero, en todo caso, quitar o dita semana porque non é posible. En sexto lugar, designar representantes nos organismos as seguintes persoas: Xunta Local de Sanidade, Eva María Montoto; Xunta Municipal de Ensino, Eva María Montoto; Xunta Municipal de Extinción de Incendios, José Curriñano Torres; Xunta Municipal de Protección Civil, César Reboredo Rozas; e Xunta Local de Seguridade é o mesmo. Sétimo, crear as seguintes comisións informativas. As comisións informativas son 5. Comisión Especial de Contas, 5 máis a Comisión Especial de Contas, que, como sabedes, reúnese 1 ou 2 veces ao ano. Comisión Especial de Contas, Comisión de Obras, Mantemento e Planificación Urbanística, Comisión de Facenda, Patrimonio e Réximen Interno, Comisión de Desenvolvemento, Promoción e Actividade Económica, Comisión de Relacións Institucionales, Seguridade, Sanidade e Deporte, e a Comisión de Cultura, Política Social e Actividade Veciñal. Aquí a proposta que hai encima da mesa era de 6 membros do Partido Popular, perdón, 6 membros do Partido Popular, 2 de Compromiso por Galicia, 2 de PSOE e 1 do BNG.
na reunión que tuvemos os portavoces, pois falouse de que ao mellor que quería ter algún máis, con isto suman 11. Eu dixen que se o acordamos no pleno que non hai ningún problema, é o único que pido, o único que exiximos desde o Partido Popular é nos ter maioría absoluta nas comisións. Por lo tanto, se nós temos 6 e vostedes 5, se queredes meter algún máis, pois propoñedio, debatímolo. En principio non teríamos inconveniente, sempre é cando sexa razonable o que propoñedes e non haxa que aumentar as comisións como se foran plenos, porque as comisións teñen 11, xa teñen bastante. Na reunión cos portavoces falouse de compromiso ter un máis. Entón, nós en vez de ter 6 tiríamos 7 e compromiso en vez de 2 tiría 3. Pareceme razonable. E o portavoz do PSOE tamén dixo de ter un máis. Eso xa non me parece razonable, porque entón iríamos cas comisións, se o PSOE mete un máis e se compromiso mete un máis, nós teríamos que meter 2 máis, co cal as comisións iríamos a 13 ou 14, que é unha auténtica barbaridade. Por lo tanto, eu creo que pareceme razonable o de compromiso de ter 3, 2 o PSOE, un pouco en representación do que hai nesta Cámara, e un o bloque. Pero xa 3 e 3 pareceme excesivo. En todo caso, falámoslo agora no debate. Esas son as comisións informativas. E o réxime das sesiones ordinarias das comisións informativas establecese como día de celebración o mesmo que había, os luns anteriores a eses venres. E o octavo, nomear como representante deste Concello de Lalín no Grupo de Desenvolvemento de Terras do Deza Rural Terras do Deza a Eva Montoto Méndez e suplente a Belino Souto Rozados. E noveno, nomear como representante deste Concello na Fundación Laxeiro José Crespo Iglesias e suplente Begoña Blanco Blanco. Iso é a proposta que facemos e a explicación que eu dei. Turno de palabra. Cos turnos de palabra, se vos parece, facémoslo de menor a maior, como é o normal, porque na outra legislatura tiñamos así medio raro polo tema, pola composición da corporación. Entón, se vos parece, os turnos facémoslos de menor a maior. Estades de acordo? Entón, ten a palabra Paco Vilariño. Unha cuestión de orde. O que se falou outro día tamén de poñer as comisións informativas pola mañá, nin se contempla. Non, perdón, é que non dixen as comisións informativas ás 5 da tarde, igual que estaban. Pero outro día propúxose... Sí, pero resulta que eu dixen se non había problemas. No noso grupo temos problemas, polo tema do traballo. E teñen problema. Pero quen traballa do seu grupo? Están casi todos con liberación despois de hoxe. Iso sobra, señor Vilariño, pero se vostede quere polemizar sobre o tema, digo que queira, está no seu dereito. Claro que teñen casi todos, pero voulle explicar. Hai xente que traballa e que está na Xunta de Goberno, porque eu xa expliquei... Ten que ser unha boa coincidencia. Bueno, claro, os que non teñen dedicación, claro que os meten na Xunta de Goberno. Claro, por eso. Claro, home, pero estamos falando das comisións informativas, non da Xunta de Goberno, dunha vez o mes. Claro. Pero vamos a ver, valíalles para vostede durante 4 anos? No. E agora que seguimos lo mesmo. Eu xa para non polemizar, xe dixemos, mira, para non polemizar nada, vamos poñer os plenos cando sabía, e as comisións cando sabía. Exactamente igual. Fixemos lo mesmo que a vos. Solamente que as comisións do goberno, en vez de poñerla pola mañá, poñámola pola tarde. Pídeselle unha cousa menor, que polo menos, para que entenda o que está falando, pois como todas as mañás traballa, claro, só ten disponibles as tardes. Por lo tanto, iso lle faría posible vir as mañás para esas comisións. Pero non é así, asegúrolle que non é así, señor Vilariño. Mire, no grupo municipal do PP, os que non teñen dedicación exclusiva están na Xunta de Goberno, Agás, Maripaz Pérez Asorei. Ben, como tamén traballan como vostede, teñen o mesmo problema que a vostede. Que ocorre? Que eles pois non lles ven ben por a mañán, e se estábamos pola tarde e non había ningún problema, porque agora ten cabelo. Pero se poñémolos cando as tiñan posto vostedes, ou é que vostede non estaba hasta agora estes 4 anos non traballaba no mesmo sitio? Sí que traballaba. Por lo tanto, si traballaba. Hasta agora veleulle, e agora non lle vale porque estamos gobernando nós. Hai unha diferencia sustancial, que é estar no goberno na oposición. E insisto, son cuestións menores que sabemos o talante que lle aplica a vostede a estas peticións, xa non digamos de outros maiores. Bueno, eu quería facer uso da miña palabra, se me permite, e está no seu dereito. Moi ben, moitas gracias. Bueno, eu pedín ao principio de ter un debate en conxunto porque entendo que non se pode falar do padroado, por exemplo, sin contextualizar o que este pleno de indecencia supón, non? E, polo tanto, o padroado forma parte
dese mecanismo que o Partido Popular aplica pois neste pleno, facendo gala do seu máis típico uso de rodillo, de maioría absoluta, como entenden, que se basean a aplastar as minorías. E eu quero, claro, porque falo da mancomunidade, teñan claro vostedes que lles beneficiou o reparto na lei electoral, pero que non teñen a maioría sobre a oposición. E isto é algo que, desde logo, creo que é importante a hora de entender as actuacións e a hora de entender tamén o que pensaban os veciños. Eu, por exemplo, unha cuestión de orden. Eu no do padroado vexo o seguinte, non? Vexo quen o conforma, vexo a periodicidade do Consello de Administración, pero o que non vexo do Consello Executivo nin quen o conforma nin periodicidade. Quero saber se iso... Sí, está aquí, perdón. E onde está iso? Vale. Decir máis adiante. Eu xa teño decidido, outra cousa. O sea que aquí non é lóxico que se traiga quen vai conformar ese Consello Executivo e a periodicidade. A ver, secretario, non empecemos no primeiro pleno. É de perogrullo... Pero non se preocupe, mire, a Comisión Executiva vai estar... Mire, para que vexa que... Mire, non lle ven hoxe, pero vou dicir, mire, a Comisión Executiva vai estar composta por un servidor, por Maripaz Pérez Asorei, creo que Daniel González Alén... Vale. Pero onde está a Executiva? Como onde está? Eu nomear nomeei, né? Non, eu non digo que non, eu digo que na documentación eu non atopo, non digo que non este, eu non atopo. Se está, pois eu non atopei. César, onde está? Está feito o decreto, pero non se dá conta. Estamos esperando o nombramiento do régimen de sesiones ordinarias. Está? Vale. Pero xa lle digo eu quen son, xa lle estou dicindo, non teño nada que ocultar. Vostede, Maripaz, Daniel González Alén. Agora xa me mete, non sei se... Non biche no do Ardores no periódico. Xa sei que Petrus Ardur tes un problema con el, pero non é o noso problema. Non está na executiva. Vai a estar Daniel González Alén, Maripaz, eu, Begoña. Begoña, cantos somos na executiva? Bueno, podolle Raquel Lorenzo, Manolo Gómez, Raquel Lorenzo, Maripaz, Daniel Lleu. Venga, continúe. Xa sabe quen son. E a periodicidade? Pois a que fixemos. A que fixe. Pero vamos a ver, se ainda non está constituído, é que no, a partir de aí vai se constituir. Pero vostede vai estar no padroado. Pero vostede vai estar no padroado. Pero é importante... Entón, cando teñamos a constitución do padroado, ali vai se propoñer a Comisión Executiva e vostedes van votar. É importante e é incompatible, entendo eu, os que teñen a dedicación con cobrar ou non as asistencias. Non é incompatible. Non é. Non é incompatible. Entón, é moi importante saber a periodicidade, entenderán vostedes, non? Porque, claro, a ver, vamos a ver, como é posible... Mira, eu creo que realmente o problema do padroado é algo esgotado, que aí coincidimos, e que, bueno, que se tire dele outra vez máis, pois agardamos que aí van ter o noso apoio para que sexa no menor prazo posible disolvelo, porque está claro que é inoperativo, pero, desde logo, o seu éxito non se basea en que haxa pagos por asistencias ou non. Por que o digo? Porque eu creo que o éxito do mesmo basease que teña contido ou non. Esa é a gran diferencia. Cousa que nós tampouco supemos darllo, pero que a diferencia do de vostedes, o que fan é evidentemente poñer asignacións ridículas e con finalidade política. En que sentido digo? Ridículas porque non se justifica ese pago, e con finalidade política pola configuración que fan vostedes. Fíxense que absoluta contradición teñen no padroado. Volven a utilizar, como unha ferramenta política de pagos de favores políticos aos seus fiéis,
E claro, resulta, é como se o Pleno tivera menos cantidade que ten, por exemplo, as comisións ou incluso as xuntas de goberno. Aquí volvemos ao vello esquema do seu partido, que é padroado, o sea, o Consello Administrativo, que é o máis importante, en teoría, 60, e o que é o padroado, que é o Consello Executivo, 90. 90. Fíxense vostedes se ten dirección política o que vostedes están hoxe aquí aplicando. Claro, non me dirán vostedes que ao final complementan o que son non só as adicacións que hoxe aquí traen vostedes, sino que ao final calquera dos do seu grupo van ter remuneracións superiores aos 1.000 euros, que non están nada mal. Pero, bueno, eu insisto, falaremos diso. Entendo que os de vostedes son xente moi demandada, moi profesional, con experiencia, experta no tema, e por iso teñen estes salarios tan elevados, pero hai unha fonda diferencia ao respecto, non? Que nós non, e eu non estaba cando se configurou o anterior padroado, pero tamén lle digo unha cuestión, hai unha diferencia profunda respecto ao que vostedes fan, que é que vostede dixo, ademais, que fan igual que nós coas persoas de fora. Non. Vostedes fan radicalmente o contrario de nós. Nós, nese padroado non había xente en clave política, e moito menos de pagar favores porque ali non se cobraba nada. Vostedes o que fan é meter xente, con algunha excepción, vaya por diante, que fundamentalmente utilizan o padroado para pagarlle esos favores políticos, pero non polo seu coñecemento da cultura, nin pola idea que teñen, distan moito algúns dos que forman parte diso, senón, desde logo, para pagarlle os favores de facer oposición ao anterior goberno ao longo de 4 anos. E perdóneme, botámonos a tremer desde o BNG se os referentes culturais que vostedes teñen para a nosa vila son os que aí se especifican. Polo tanto, estamos vendo unha vez máis que non se ruborizan o máis mínimo en utilizar as arcas públicas de todos os veciños en beneficio do seu partido, non teñen o máis mínimo escrúpulo en volver a confundir a institución co seu partido e, polo tanto, poñen os cartos de todos os cidadáns ao servizo de vostedes. E mire, se o mundo da cultura, desde logo, ten que estar a expensas desta xente, pois, efectivamente, non podemos agardar nada do mesmo, non? E, sobre todo, cunha configuración, insisto, que non responde, ni moitísimo menos, o que ten que ser esa función do padroado que, efectivamente, queda máis obsoleta. E hai unha cuestión que, bueno, xa empezamos coas ausencias nos plenos, non? Eu non sei se isto vai ser xa... Eu vexo que todo sigue igual, pero, bueno, eu vexo que hai unha cuestión que dixo unha verdade, que é o padroado ese que non saben ainda como chamalo, non? De deportes, turismo e cultura, que vai mover cartos. Eso sí que o creo, porque só coas dedicacións dos concelleiros de deportes, que é unha auténtica eminencia no mundo, e por eso ten ese supersalario. E a de cultura, efectivamente, aí sí que nos creemos que va a mover cartos, porque sumando só esos 2 salarios xa vai ter un orzamento importante, non? Polo tanto, miren vostedes, non nos queiran facer parvos e, desde logo, deixen de utilizar as institucións en beneficio dos seus intereses partidarios. Hai outra cuestión, e non me vou meter nas adicacións, falei máis adiante. Hai outra cuestión importante, non? Que falan da... Vaya rematando, señor Vilarino. Pero hai algún... Sí, que vamos a aplicar hoxe de tempo logo. Digo, só este debate... Vaya rematando, está no seu uso da palabra, vaya rematando. Pídolle que me deixe facer. Ademais, fixe unha proposta de facer un debate conxunto e non aceptaron, por lo tanto, non coarte o meu tempo, pídolle. Creo que un debate bastante interesante e importante para que nos deixen falar. Cousa que nós facíamos, ademais, con vostedes, exactamente igual. Mira, hai outra cuestión da mancomunidade que xa é a colación aquí, non? É curioso que cando lles interesa o reparto e o criterio do secretario vai a misa,
cando non, pois efectivamente pedimos un outro informe. Curiosamente, o secretario do Concello, que se non me equivoco, sigue sendo o secretario da Mancomunidade, ou non? De momento, exacto. Unha boa puntualización. Por lo tanto, xoguemos coas mesmas cartas, non sexan tan tramposos como vostedes están sendo, non? E a vostedes non lle preocupa en absoluto o reparto da Mancomunidade. O que lle preocupa é que ese reparto fai que perdan a maioría nesa mancomunidade. Eso que a vostedes lle preocupa e eso, desde logo, que vostedes queren outra vez cambiar. E mire, uns estatutos que se están aplicando no reparto que os aprobaron vostedes. O BNG non, desde logo. Por lo tanto, cando lles conveñen esos estatutos, sí que os aplican, e cando non, piden outro informe. E cando non, o máximo funcionario, cando lles interesa, sí que tiran del, e cando non lles interesa ese máximo funcionario, tiran do outro. Isto chamase ser trileros en política, e vostedes non agardaron máis que o primeiro pleno para ser uns auténticos trileros. Mire, hai unha cuestión importante neste tema. Insisto, o reparto da Mancomunidade, e non me cansarei de repetilo, eu non vou poñer nunca en dúbida, non o fixen nunca, desde que foron as eleccións, que vostedes teñan maioría absoluta. E así hai que aceptalo. Pero vostedes non teñen a maioría dos votos neste pobo, respecto ao que era o anterior goberno. Por lo tanto, o reparto da Mancomunidade responde fundamentalmente a iso. Por lo tanto, non queiran tamén o que se ven beneficiados cun reparto terriblemente injusto, pensen o que lle sai o concelleiro a calquera de vostedes, e o que lle sai o concelleiro, por exemplo, a quen lle fala, non queiran tamén facer auténticas trampas e cambiar a vontade dos cidadáns cando os estatutos que os rixen, que o BNG non os defendeu, votou en contra, por certo, lle valeron todos estes anos, para ter a Mancomunidade na UCI, para que sexa un mecanismo inútil, un mecanismo que vostedes defenderon estes últimos 4 anos por prebendas, e para ter, desde logo, ao goberno anterior nunha clara minoría por un tránsfuga, e que agora non veñan, desde logo, preocupados por outras cuestións. Vostedes e o seu partido fixeron que a Mancomunidade fora a cousa máis inútil que existiu nos últimos anos e que, desde logo, se gastaran cartos e se perderan unhas oportunidades moi importantes para mellorar e, desde logo, é o seu objetivo que mancomunar servizos e que os concellos, fundamentalmente os máis cativos, pois tiveran beneficios ao respecto. Por lo tanto, digan a verdade e non digan que, desde logo, están en desacordo por cuestións que non son certas. Moitas gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra a portavoz do Compromiso. Perdón. Señora Teniente de Alcalde, eu sonlle novato nestas cousas. E non sei se sería mellor esperar por o alcalde para falar. Digo eu, por un pouco de respeto ao alcalde, para que me escoite. E a mellor, se lle parece, esperamos. Se non tarda moito. O alcalde vai se incorporar agora nun intre, tiña unha chamada de urgencia e saiu a facer esa chamada. Vai avanzando vostede e el se incorpora, se lle parece ben. A mí gustaríame que me escoitara o alcalde. Bueno, estamos no pleno de Constitución, vamos a permitirlle esa proposta que vostede fai. Vamos a empezar con boa sintonía entre todos os partidos que integramos hoxe esta sala. De verdad que se lle agradece moito, porque iso... Venga, pois...
Está moi calado, non? Venga, ya discutiremos lo que haya dicho. Se continúa co pleno. Quen estaba intervindo? Pois moi ben. Señor Santalla, toma a palabra e sepa vostede que o alcalde ten un sustituto e podes ausentar, non se preocupe vostede, é perfectamente normal. Estaba facendo algo que lle conviña a vostedes. Non queren, pois moi ben, eu tiña un compromiso con vostedes, en vez de facer hoxe, fais o lunes. Vale? En vez de facer hoxe, fais o lunes. Entendo perfectamente, por eso nós tivemos a decencia de esperalo, porque sabemos que estaba usted facendo seguro unha xestión moi importante para as veciñas e os veciños de Lalín. Sabemos que todos os conselleiros... Quere que lle diga cal é a xestión? Pois sí. Pois a xestión é que estaba falando con o meu abogado, José Luis Juan Carlos Abeigón, para que metera hoxe un escrito no xulgado para renunciar como acusación popular ao famoso tema de pique. Vale? Estaba falando con el. E iso pode comprobalo no meu móvil se quere. Deixo aquí e mire aí Juan Carlos Abeigón. Vale? Entón estaba facendo iso para que meteran hoxe o escrito. En vez de metelo hoxe, van a meter o luns. Vale, e así? En vez de metelo hoxe, van a meter o luns. E así iba hoxe metido. Vale? Ahora cortei con el e metémolo o luns. É igual, dá igual metelo hoxe co luns. Continúe, por favor. Na miña humilde Pode opinión... comprobalo si quere. Sí. Na miña humilde opinión, usted esa denuncia non a debeu facer nunca, pero bueno, eso está fora do pleno. Vale, pero é que eu... Sabe por qué? Porque fai ben facelo porque te remorderá a conciencia, lógicamente. Chamei ao abogado ás 9 e non pude falar con el. E agora devolveu-mo. Primeiro, en tema que estamos falando de vostede, non sabe. Segundo, creo que non venga nada contado aquí. Pero que me diga o señor que é unha gestión moi importante para o veciño de Lalín. É unha gestión moi importante para min porque é un compromiso meu, vale? Por lo tanto, para min é unha gestión importante. E podo ausentarme do pleno para facer esa gestión. E unha cosa, como sempre me ha aludido de alguma maneira, sabe vostede que podría seguir nas eleccións, retirei absolutamente todo o control. Cando queira falamos deso. Cando queira, non teño ningún convite. Continúe, señor Santalla, por favor. En todo caso, agradezcolle que a súa pronta vida ao pleno, porque non se preocupe. Como é a miña primeira intervención neste honorable pleno, pois, lóxicamente, quería falar á vista do alcalde. Bueno, pois, pouco lle vou a comentar. Con respecto ao punto do orden de día do que se trata, pois, a verdade é que hai algunha proposta, entre elas, pois, sí que non nos parece ben que a Comisión Executiva non estuvera nomeada, ainda que a comentaron de viva voz o señor secretario, pero sí que estaría moi ben conocela e que estuvera nomeada. E logo, despois, hai algúns dos nomes que vostedes nos propoñen, 5 personas relacionadas e conocedoras da problemática cultural do Concello. Bueno, a verdade é que nós sí que salvaríamos algunha persona, non cabe a menor dúbida, pero logo despois sí que pensamos que aquí hai outras persoas que con maior mérito que teñen é darlle ao me gusta ao Facebook do señor alcalde e outras que simplemente para o noso punto de vista son comisarios políticos e barrigas agradecidas e, polo tanto, se pudéramos votar por separado, salvaríamos algún, que creemos que son persoas moi honorables e persoas que levan traballado moito por Lalín, como é o caso de Luís González Pichel, pero, e se nos apura usted, ainda salvaríamos algún máis, pero o resto, desde logo, un tal James Sosa e outro Pedro Vilariño, que conocemos perfectamente, pois a verdade que non nos podemos salvar desta queima. Nós, mire, vamos a apoiar o mundo da cultura a tope, posiblemente incluso por encima do que usted nos propón.
Pero en canto á proposta usted que fai da Axencia Municipal de Deportes, nós aquí vamos a ser cautos e prudentes, porque, como usted enseñou a patita na máis empezar, facendo do Concello unha axencia de colocación, pero de colocación de executivos de alto nivel, non estamos falando de traballadores palalín, que neso vamos a apoialo en todos os aspectos. Por moito nos tememos que vostede neste aspecto, e máis o seu equipo, convirtan a Axencia Municipal de Deportes e Turismo nunha axencia de colocación do Concello unha axencia de colocación do Concello, como vostede sabe, de moita xente que seguramente lle debe algúns favores e non tanto relacionado co aspecto da cultura. Como lle digo, nós na cultura vamos a apoiar todo o que sea referente a isto, vamos a apoiar sobre todo o mundo da cultura para que sea atendido como se merece. Por último, con respecto ao da mancomunidade, aquí efectivamente temos que pensar que vostede ten o apoio por a lei electoral, por a lei DON, pero eu creo que debera gobernar para todos os veciños, como usted falou en un principio, que voiño en algunha ocasión, e todos os veciños non lle deron apoio, dou o apoio un 43%, e se usted quere sumar algún outro, vamos ao 45%, e se quere sumar incluso o apoio daquel famoso tránfuga, que eu espero que sea a última vez que fale dese tránfuga aquí neste pleno, vamos a un 47%, pero ainda queda outra parte, que usted como alcalde debera respetar, como alcalde, como seu equipo, por lo tanto, nós vamos a representar esa parte, e usted terá que en moitas ocasións entendernos, e se usted fai un goberno normal, nós manteremos unha oposición normal, pero se fai un goberno, como estamos vendo, de anos atrás, e como estamos vendo no seu inicio, o que está facendo deste Concello, cando pensamos que o mundo da política veu para cambiar, e 4 anos que fixo o anterior goberno, creemos que cambiaron moito este Concello, nós vamos en apoio, sobre todo en apoio a ese 53% de xente que apoiou unha opción que non foi dada a vostede, vamos a exercer esa oposición que, insisto, será máis dura ou menos dura según vostede tamén vaya facendo un goberno, vamos a chamarlle normal. E iso iremos vendo, señor Crespo. Moitas gracias, señor Santalla. Ten a palabra a voceira de Compromiso. Bueno, bos días a todos. Darlle a benvida tamén aos novos integrantes deste pleno. Pois, polo que respecta ao punto a debatir, quero empezar dicíndolle que sabemos ler, porque nos leu aos componentes, non facía falta que todos temos os papeles diante. Que sodes ambiciosos, tal e como dixestes, estamos totalmente de acordo, e os larinenses tamén. Despois, polo que se respecta á Constitución e a composición do Padroado Cultural en canto á representación, sí que me resulta significativa, porque si ben estamos de acordo con que un órgano a extinguir polo seu funcionamento, sí que hai integrantes que sí que nos sorprende, porque Jaime Sousa ten moitos méritos, entre eles compartir todo o que publica o Partido Popular e facer crítica do goberno saínte. Tamén sirve para pagar favores políticos e rescatamos a novos integrantes como é Manolo Gómez e tamén meten a xente que iba na súa lista. Nós tamén o fixemos, pero cunha diferencia. A persoa que iba na nosa lista era mestre, integrante de varias bandas, e non viña cobrando. É dicir, non había unha contraprestación económica. Fixo de maneira totalmente altruista. Entonces, aí está a diferencia entre uns e outros. Isto sí que me sorprende porque dannos uns decretos e non nos dan outros. É dicir, vimos a un pleno de Constitución no que non se nos dan todos os decretos. Non é problema dos políticos generalmente, porque para iso temos os grandes funcionarios desta casa e deberían, cando convocan o pleno, dar traslado de todos os decretos, porque
Non me cabe a menor dúbida de que usted xa firmara o decreto para estimar a Comisión Executiva cos seus integrantes. Nós ese decreto non o temos. Non temos o decreto da periodicidade, é dicir, faltan os datos cando son datos que imos a estar debatindo, co cual non me parece correcto e deberían haber tido unha labor de os políticos neste caso de mirar que eses decretos se nos facilitaran e de non ser posible metelos por ser un pleno extraordinario, habernos dado unha copia, como moitas veces salvamos as barreiras que temos o anterior goberno por respecto aos que se sentaban na bancada da oposición. En canto á emenda ao punto 7, na última reunión que tivemos os voceiros, quedou claro, e eu propoño esa emenda que usted dixo, de 7 integrantes do PP, 3 de Compromiso, 2 do PSOE e 1 do BNG. Así foi acordado na última xunta de voceiros. Polo que respecta ao Agader, sorpréndeme manifestamente que como representante municipal se nomea a Abelino Souto, porque como vos traíades aquí o que decían os veciños, nós tamén temos que dar esa voz aos nosos votantes e o que nos dixeron é que a súa empresa familiar foi beneficiaria de subvencións desta entidade. Non sei se é certo ou se non, porque non o contrastei. Simplemente é unha voz populi que hai. Entón, invito a que revise nese caso as incompatibilidades que pode ter e as consecuencias que isto lle pode conlevar. Simplemente deixo eso aí citado. Sí que me sorprende que sea vostede, que probablemente, como cunha frase súa, di que pariu moitas cousas, probablemente usted pariu tamén estes estatutos da mancomunidade. E agora, como os números non lle dan, entonces vámolos a cambiar. Cando no anterior goberno sí que se respetou o criterio que decía o secretario e a composición foi a que estimou o señor secretario. Pois nesta primeira intervención non quero sinalar nada máis. Moitas gracias. Pois moitas grazas. A verdade é que vai a depender de nós que os plenos sexan máis broncos ou menos broncos. Eu vou intentar, na medida do posible, que sexan os menos broncos posibles. Vou non intentar. O mellor conseguímolo e o mellor non. Como lles digo, o primeiro que vamos facer é mirar de adaptar o regulamento interno que ten a Deputación ao Concello de Lalín para que non haxa dúbidas sobre intervencións, sobre... Eu que lles aseguro é que cando aprobemos o reglamento vou non cumprir a raxatabla. De tal maneira que non vou interrumpir a ninguén, nin tampouco despois quero que me interrumpan, porque era un tema, unha práctica habitual nesta casa que tiñamos todos, e que é unha mala praxis. E, por lo tanto, vamos a respetarnos, cada un que diga o que queira, ten todo o dereito do mundo, non hai que estar interactuando e interrumpindo as intervencións dos nosos contrarios políticos. Por lo tanto, dito eso, dicirlle que o ser máis broncos ou non vai a depender de ustedes e de nós, pero pola nosa parte asegurolle que vai haber un esforzo grande, ou polo menos esa é a orden que vou dar aos concelleiros. Xa para entrar en materia con respecto a este punto, dicirlle, mire, eu estou tranquilo co que propoño. O mellor non acerto, pero intento acertar. O mellor non acerto. Iso vais a saber dentro de 4 anos. Cando fagamos o balance, o mellor fixémolo ben. Si nos fixemos ben, estupendo, os veciños van nos premiar, e o mellor fixémolo mal. En todo caso, van nos premiar a vostedes. Mire, eu vou a repetir, empezo por a concelleira de Compromiso, eu vou a repetir algo que é un axioma e que funciona sempre. Mire, o goberno nunca o gana a oposición, perde o goberno. É dicir, non ganamos nosas eleccións, que tamén, perderon a vostedes. Por lo tanto, eso teño en conta, que ella sí. Eu guieime por ese axioma e foime ben. Guieime por ese axioma, que quen perdía as eleccións era o goberno, porque eu perdí na sendo goberno. E vostedes perderon na sendo goberno. Cometerían os mesmos erros que a min, ou parecidos. En todo caso, hai que aceptar a decisión popular e teñan en conta que eso funciona e é así. Verá, señora voceira, dona Teresa, vostede dice que están de acordo co padroado.
que está caduca trasnoitado. Concho, están de acordo, pero en 4 anos non fixeron nada. E hai 4 anos, nesta mesma silla, dixeron vostedes que o padroado que iba a durar un telediario. O padroado estilo PP iba a durar un telediario. E durou os telediarios todos hasta que se acabou a temporada. Así que aseguro que unha cousa é predicar e outra dar trigo. Nós queremos cambiálo, pero nesa forma de cambiálo, e aquí respondo para todos, vamos facer o que nós estamos facendo, querendo cambiálo. E vamos reeditar o modelo que tiñamos nós para o conservatorio. Sabe por qué? Porque obviamente funcionou mellor que a de vostedes. Nós non estuvemos 2 anos sin profesor de trompa e trompeta. Nós non tuvemos tantas eivas como tuveron vostedes. E asegurolle que imos intentar cambiálo antes posible e imos intentar facelo o mellor posible. Así que o padroado cultural, vostedes non fixeron nada por el. Estaba remorente connosco e con vostedes acabou de remorecer. Mire, di que non se dan todos os decretos, eu pido disculpas, pero ese é un tema técnico, vostede gobernou como a min e, por lo tanto, sabe como ocurren esas cousas. De todos os xeitos, díxeno aquí, é dicir, eu dixen que en compuña a Comisión Executiva e a periodicidade da Comisión Executiva, por si teñen dúbidas, é a mesma que tiñan cando estábamos con nós, é semanal. A Comisión Executiva reúnese semanalmente e o Consello de Administración mensualmente. Non teño nada que ocultar. Por lo tanto, xa lle digo aquí para que, inda que non teñan o decreto, que lle quede claro que o queremos facer. É porque o queremos facer así, porque era como estábamos facendo nós, conscientes de que o temos que cambiar. E vamos cambiálo. Xa verá como, eu non sei o tempo que nos levará a arrancar este Concello, porque hai moitas cousas que están moi oxidadas e vai nos dar traballo arrancalo. Entón, hai certos engranaxes que, ao mellor, o darlle unha voltiña, como levan tanto tempo sin funcionar, tras, rompen. Se rompen, hai que poñer outro po sitio. Eu espero que non rompe ningún, espero que botándolle un pouco de aceite ou Coca-Cola, que din que vai moi boa pos engranaxes, pois ao mellor con Coca-Cola ou con aceite lubricante, igual van eses engranaxes. Pero sabe que hai moitas cousas nesta casa que están atomizadas, están anquilosadas, de non as haber movido. E iso vai nos dar traballo. Eu recoñezo, son o primeiro, pero tamén aseguro unha cousa, que teño ilusión. Teño ilusión e ganas de facelo. Depois, ao mellor non me salirá ben as cousas, pero eu teño ilusión e ganas de facelo. E créame, que cando lle digo que teño ilusión e ganas de facelo é porque o teño. Non pense porque fun 25 anos alcalde que xa non quero facelo. Si o quero facer. Ademais, teño a ventaxa de que por primeira vez en moito tempo estou dedicado exclusivamente ao Concello de Lalín. Sempre era alcalde de Lalín, vicepresidente de Diputación, alcalde de Lalín, vicepresidente de Diputación, presidente da FEGAN, executiva do partido, secretario da organización do meu partido. Tiña moitas cousas que ás veces víanme negro para leválas. Ahora son alcalde raso de Lalín, a moita honra. Foi o que quixen e apostei por eso. Solamente hai algo que me preocupa e é o funcionamento óptimo desta casa. E vaime dar traballo. E vai nos dar traballo. E sobre todo cun equipo que teño moi renovado onde moitos son novatos e non saben, de momento non teñen moita idea de como funciona un concello. E iso aumenta o traballo. Pero como teñen moita ilusión, estou convencido de que vai valer máis a ilusión co traballo que hai que facer. E logo, aquí xa lle respondo a todos. Mire, nós non ocultamos nada. Nós non ocultamos nada. Nós poñemos todo encima da mesa. Eu quero ter un equipo que funcione. E un equipo que lle poida exixir. E miren, iso tamén xa vale para todos. Nós o que non imos facer é o que facían vostedes nos Consellos de Administración. É certo que non se cobraba. Pero sabe unha cousa? Nos 4 últimos, para facer quórum de 12 personas, que son 4, para haber 4, completaba eu moitas veces, porque ustedes non viñan, empezando polo señor Villarino, que nunca veu. Bueno, un día veu porque marchei eu, entón fixéstelo vir. Se non viña, quando non se cobraba, non viña. Por lo tanto, vai a doble moral, señor Vilariño. O sea, usted nunca veu ao Consello de Administración porque non se cobraba. Se se cobrara, asegúrolle que viña. Estou plenamente convencido. É lexítimo, porque mire unha cousa, non viñan nin os do Concello, nin viñan os de fora. Nin viñan os de fora. Ben, nin viñan os de fora. Quero dicir, mire, eu non pretendo que no patronato se cobre nada, pero unha persoa que perde media tarde nun Consello de Administración, aínda que leve para gasolina, é o mínimo que pode levar. Entende? Porque, mire, eu desde logo que non quero un padroado que conveo con o Consello de Administración e veñan 3 persoas. Nos últimos 4 padroados, eu fun a todos, creo, menos a un.
non fixen quórum, é dicir, estaba o señor Cuíña, Lara, Benxa e un servidor, os mínimos, Consello de Administración. O mes seguinte, volta a Consello de Administración, Cuíña, Lara, Benxa e eu. E Benxa porque está traballando ali, e senón tampouco viña. As cousas como son. Non, pero non estaba no Consello de Administración. No Consello de Administración estaba Benxa. Entón, que iba a dicir? Que o terceiro que eu vin que eu facía quórum, levanteime. E dixen, gracias a mí non vades ter quórum, porque se o goberno non lle interesa o padroado, que é quen lle ten que interesar, non vou ser eu quen lle salve os trastos. Entón, levanteime, marchei e quedaste sin quórum. Entón, creo que alguén chamou ao señor Vilariño para que viñera. Veu o señor Vilariño que estaría facendo as súas cousas. Non digo que estuvera facendo que non traballara, pero estaría facendo outras cousas, veu? E entón houve quórum. Pero de 12 viñan 4. E iso é o que eu quero evitar. E mire, eu falei tamén cos de fora, cos que eran de fora. E tamén me comentaron a súa idea de por que non viñan. Por tanto, eu quero que veña todo o mundo. Eu quero que veña todo o mundo para arrancar o conservatorio. Pero tamén lle digo que a nosa idea é cambiálo, porque ese é un órgano a desaparecer. E vamos fazer unha cousa moderna, unha cousa acorde cos tempos. E, mentras tanto, para arrancalo, eu prefiro seguir co sistema que tiñamos nós, cas deficiencias que tiñamos nós, a seguir como ustedes, que non era que tuveran deficiencias, é que non existía, non funcionaba. Eso non funcionou. E permítanme que sea tan duro, pero elles así, a verdade é unha sola. Eu aseguro que se houbera dietas como tiñamos nós do padroado, non había 4 persoas. Aseguro-llo. E non é chamarlle nada a ninguén, por favor, naide se vende nin se compra por un diñeiro que pode dar unha dieta desos. Pero eu entendo que a xente non se lle pode quitar o sudor. Mire, para rematar que a intervención de dona Teresa, fai a mención unha persoa. Eu creo que por aí non debe ir, faga vostede como queira, pero non debe ir, porque calquera dos aquí presentes podemos ser beneficiarios de calquer subvención de calquer organismo e non por eso estamos deslegitimados para estar aí. Mire, o titular do Grupo de Desenvolvemento Rural é Eva Montoto Méndez. É o suplente Evelino Souto. Sabe vostede, non terxiverse, porque se o suplente é Avelino Souto, non é o titular. Por lo tanto, Avelino Souto irá algunha vez se vai, porque ademais, conocendo a Eva, sei que vai ir a todos. Así que non se preocupe, pero se a súa preocupación é esa, aseguro que o señor Avelino non lle dá ningún problema quitarse de aí. E a máis, como vostede se inventou certa sospeita, eu xa lle propoño a Avelino que o suplente de Eva, en vez de Avelino, sea outro calquera. Se nos danos igual. Nos puxemos a Avelino porque algo ten que ver co medio rural, non por outra cousa. Pero usted cree que Avelino, porque a súa familia fora beneficiaria dunha subvención do Agader, Avelino vai facer algunha alloada en Agader? Home, presupoña unha certa inteligencia e presupoñanos unha certa honradez. Pero non se preocupe, esta intervención brillante que tuvo vostede neste punto, eu digolle que o suplente, porque o titular sigue sendo Eva Montota, o suplente, pois alguén do medio rural que coñeza o rural, Pepe xa ten moitas cousas, pois vamos a poñer a Raquel. Propoñemos un cambio aquí, co cal, despois habrá que votar estes cambios, César, o suplente do Grupo de Desenvolvemento Rural Terras do Deza vai a ser Raquel, a Concelleira de Facenda. De todos os xeitos, Teresa, ese é un golpe baixo. Vou co PSOE, en orden de menor a maior. Home, eu supoño que... de maior a menor, perdón. Eu supoño que o señor Santalla tamén ten que adaptarse como a nosa xente, como os novos, ás vicisitudes e ás circunstancias destos menesteres. Pero asegurolle que vai ter que... Nós vamos traballar, pero vostede, se quere facer unha boa oposición, tamén vai ter que traballar, asegurolle que vai ter que traballar. Así que vai tamén tomando nota. Home, que vostede me diga que do padroado, que algúns que os salvaría e outros que non,
ten todo o dereito do mundo, é normal. Se vostedes fixeran o padroado non iba a ser este. Iso tamén non sei. Iba a ser distinto. Pero presuma ya a xente unha certa capacidade. Eu sei que algún pode caer mellor ou peor. Pero, mire, vostedes hai 4 anos, os representantes de fora do Concello, a nós non nos consultaron nada. Nada, nin moito nin pouco. E, mire, que vostede me diga que salvaría algún, non sei quen dixo, pero logo Daniel González Alén tampouco salva. Tampouco, polo que vexo. Bueno, ben. Pero eu digolle que Pedro Vilariño, aínda que vostede sea como unha... Non o mencionou vostede. Non, xa digo que non salvaba, pero mire, así como dixo que salvaba a Luís da banda de Vilatuxe, Luís é a escola de Vilatuxe o que é Pedro Vilariño a escola de Moimenta. Sí, perdón. O que leva a escola de Moimenta agora mesmo é Pedro Vilariño. E Pedro Vilariño creo que é o presidente, se mal non recordo. Pero é o presidente, se mal non recordo. En todo caso, quen leva a escola da banda de Moimenta é Pedro Vilariño. Que pensa? Que vostede mete aquí a Pedro Vilariño para compralo dándolle unha dieta de asistión, porque non está no executiva, dándolle unha dieta de asistencia unha vez ao mes de 60 euros. Vostede cree que con eso comprou a Pedro Vilariño? Home, presúmame unha certa inteligencia, tanto a él como a min. Así que, mire, eu non lle pido que vostede salva a ningún, non ten que salvalo, que non propoñemos somos nós, e xa sei que non estarían de acordo, pero asegúrolle que nós fixemos unha escolla a que nos pareceu a nós, pero para un órgano transaccional, temporal, para un órgano de cambio, porque asegúrolle que nós, se podemos ter o padroado 6 meses, non imos ter un ano. E se podemos ter un ano, non imos ter ano e medio. Eso aseguro yo. Vámoslo facer o antes que poida. E desde este momento, quedalle encargado a unha comisión, ao acabar este pleno, nombraré unha comisión para redactar, donde vai estar Begoña e donde vai estar Maripaz, para redactar ir redactando os novos estatutos desa axencia ou dese padroado, porque non temos claro a nivel administrativo se a axencia, padroado, consorcio, etc. Xugaremos que as 3 cousas probablemente nos queremos como executivo que é unha axencia, entón aí estará o concelleiro de Deportes, está a concelleira de Cultura, está a concelleira de Turismo, que é o mesmo que a de Cultura, e está a teniente alcalde. Por lo tanto, vamos a facelo o antes posible e desde este mesmo momento pois quedalle encargado. Xa sei, señor Santalla, que vostede que representa a unha parte dos larinenses, xo sei, eu non teño ninguna dúda, pero nos hai 4 anos tamén nos representábamos, e ás veces aquí intentaron meternos debaixo da alfombra, todos ustedes, políticamente falando. Así que, mire, eu sei que son consciente de que vostedes representan a moitos larinenses, claro que son, non teño ninguna dúbida. En esa proporción o respetarei. Pero é que nós éramos o mesmo que a vostedes. Que ocorre? Cando teñen ustedes a responsabilidade de ser oposición, non o ven co mesmo prima que cando estábamos nós aí. Pois somos os mesmos. Simplemente que cambiamos de banquillo. Nós estábamos na oposición, pasamos ao goberno, vostedes estaban no goberno e pasaron á oposición. Perfectamente legítimo, perfectamente normal. Por lo tanto, sí que son consciente, non fai falta que me recorde, e creo que yo vou a demostrar. E mire, o que se non lle acepto baixo ningún concepto, e termino con vostede, é que aquí somos unha axencia de colocación. Eu non oculto nada, poño encima da mesa. Eu quero concelleiros que lle salgan baratos aos veciños de Lalín. Eu quero un executivo con asesores e con concelleiros que lle salgan baratos ao Concello de Lalín. E iso, ao final, a se ver, se é así ou non é así. E que vostede me fale da axencia de colocación cando sabe vostede como son as paredes desta casa e que se sabe todo o que falamos, tanto ustedes como nós, home, mire, é de traque, eu sei o que iban facer vostedes se ganaran, sei o que iban facer vostedes se ganaran. Por lo tanto, eu sei o que iban facer vostedes cos asesores, eu sei o que iban facer vostedes cos asesores, creo que o sei, ao mellor estou equivocado, porque tamén cando afías a orella e che pasan comunicacións, pero eu asegurolle que sei, creo que sei o que iban facer vostedes cos asesores e que as dedicacións exclusivas. Mire, eu cometinlle un erro, señor Santalla, cometí moitos, pero un erro de bulto. E é que do ano 11 ao ano 15, para presumir de que gastábamos pouco en órganos de goberno,
se leu unha oportunidade na delegación do goberno, na subdelegación do goberno, e como Paz tiña un perfil perfecto para ese posto, mandámola para lá, no bon sentido. E quedeime con dúas dedicacións exclusivas, cada Antonio Rodríguez e Camiña. Erro de bulto. Total. Obviamente non o vou volver a repetir, pero díxeno públicamente. Díxeno públicamente. Foi un erro de bulto e non o vou volver a repetir. E, polo tanto, non me vai pasar, porque dos erros tamén se aprende. E xa lle dixen a vostede que aquela famosa frase que levantou moitos aplausos no seu mitin de que can vello non colle enseño, xa lle dixen que dependía da intensidade do lostregazo que levara o can vello. E colle enseño, asegurolle que lle colle enseño. E eu colle enseño, pola conta que me ten. Así que cometí un erro e non o quero volver a coller, porque con aquel ánimo de querer pois gastar pouco, ao final fixen un goberno máis caro e menos operativo. Porque Antonio e máis eu non dábamos feito as dedicacións exclusivas. Andábamos como tolos e non dábamos. E por iso, agora non repito ese erro. Pero asegurolle que nós xa tivemos 5 dedicacións exclusivas. Eu acórdome cando estaba un servidor con dedicación exclusiva, estaba Camilo, 2, estaba Antonio Rodríguez, 3, estaba Nuria, 4, estaba Fochi, 5. Nós xa tivemos 5 dedicacións exclusivas aquí en Lalín. Non é ningunha novedade. Na legislatura anterior, a do 11. Por tanto, sei o que é gobernar con 5 dedicacións exclusivas e sei o que é gobernar con 2. Así que, por que eu defendo este modelo? Porque creo que é co que mellor podemos gobernar. Nin máis, nin máis, nin menos. É co mellor podemos gobernar. Por último, señor Vilariño, quedoulle claro como son os pagos de asistencia e quedoulle claro que nós o que queremos facer é un padroado operativo mentre exista. E por eso poñemos esas dietas. E asegurolle unha cousa. Creo que se o sacamos para arriba, como espero, o padroado vai salir máis barato aos lalinenses, que é o que importa, o padroado noso co de vostedes. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, ten a palabra o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu creo que hai que ser miserable para situarse nos termos que se situou respecto ás asinacións. Vostede sabe de sobra que eu, ademais, non cobro as asinacións, senón que llas deixo para o partido. Por lo tanto, sexa algo máis serio e máis xusto, sobre todo por unha cuestión, porque o padroado, insisto, e xa o dixo na intervención, so que se vostede estivera presente escoitaría, e se está por aí falando cousas que supoño que lle sobrou tempo para facelo. Non. Sí, bueno, pois, chamar un abogado eu sei que é algo complicado, supoño que terá un abogado. Levo desde as 8 da mañá intentando contactar con el. Pero será unha cuestión... É igual, non quero falar disso, por favor. Será unha cuestión que tivo moitos días para facelo, como o resto, pero bueno, eu non vou entrar aí. En todo caso, insisto, eu xa dixen antes que o problema do padroado non é unha cuestión de dieta, senón que é unha cuestión de contido. E iso é que vostedes, e insisto, tamén o dixen na miña intervención, igual que a nós ten que cambiar. E o que ten que cambiar é a estrutura, e o que ten que cambiar é ter un organismo que funcione. Eso é onde nós situamos desde logo o tema. Pero claro, permítame que a única modificación, aquí se cambian dous criterios. Un criterio político e un criterio evidentemente económico. Un criterio económico que, claro, pois eu sigo sin estar tranquilo, sinto yo, pero quero saber cantas reunións de executiva vai haber. Unha semana. Pois perfecto, mira, tiña as contas, mira se o sospeitaba. Pois claro, 90 por 4 son 360, e lle sumamos 60 son 420, que, claro, a 3 salarios de Begoña, de vostede e de Paz, que eu entendo que son salarios pequenos, hai que complementalos. Entón, vostedes se van a máis de 3.000 euros mensuais. E no do alcalde, pois mire vostede, con dolor de corazón, pois teño que decir que non é un salario que igual este desorbitado. Pero que do resto é un auténtico insulto
aos veciños de Lalín. Un auténtico insulto. Pero vostedes saben o que cobra a xente de Lalín. Pero saben como están os salarios. Ou só eso, esas propostas que vostedes fan no FMI e o seu líder de que hai que baixar os salarios, eso só lle aplica aos cidadáns. Pero a vostedes é o contrario. Vostedes son xente que necesitan máis de 3.000 euros ao mes. E aí onde se sitúa, e falaremos despois das adicacións, eu non serei sospeitoso nin o BNG de que non defendan adicacións para un goberno, porque desde logo hai que dotarse dos medios. Pero dai a estes salarios que vostedes impoñen, salarios que moitos de vostedes non os cobran na súa vida. Por tanto, hai diferencias sustanciais neste debate, sustanciais. Por tanto, permítame que sexa importante o que eu lle estou dicindo e que, desde logo, non utilice a mentira, ni, desde logo, mira, no padroado, calquera dos compañeros que forma este pleno, sexa do partido que sexa, sabe de sobra que se non estaba no patronato estaba traballando aquí. Eu non sei sospeitoso de non ter traballado no anterior goberno. Por lo tanto, tamén vostede demostrou moi responsable que, claro, para que non houbera quórum se marchaba. Bueno, así como vostedes entenden as institucións. En definitiva, é algo importante. Mire, eu non coñezo os compañeiros, aos novos non os coñezo, agardo coñecelos e ter o trato con el. Eu vin a un que estaba con unha risa de orella a orella todo este pleno e de repente con un bofetón se lle pasou, non? Eu tamén penso que é o seguinte, que, claro, vostede fixe unha maniobra cando queda descoberto de quitalo. Es que para que maniobren vostedes no HDR non ten que estar el de suplente, é máis que evidente. É máis que evidente para que iso pase e para saber tamén a función política que ten o HDR, non? Por lo tanto, non intente, desde logo, a cuestión de forma pintala e levar o tema para outro lado, non? Por lo tanto, son cuestións tamén importantes. Mire, e o do padroado, insisto, hai un modelo económico distinto que vostedes aportan e hai un modelo de funcionamento que cambia sustancialmente o anterior, que é o modelo político. Díganme insisto, con algunha salvedade, non moitas, eu sí que non salvo aquí a moitos, poucos, pero con algunha salvedade que veñen a aportar o que referentes son. Insisto, máis alá de que, efectivamente, cumpliron unha función destacada de mamporreros respecto ao anterior goberno, e polo que están aí, vale, pero que, desde logo, en clave de traballar e en clave de poder aportar cousas, dubido moitísimo. Non o dubido de alguén dos que vostede forma, dos que vostede dispón do seu grupo político de concelleiros. Eso non o poño en dúbida, seguramente. Pero de outros que vostede dispón nesa clave, é que a mí me parece insultante, de verdad, yo digo, porque mire que o PP non terá xente en cultura referente. Eu agardo que algún máis teña. Porque se os seus referentes en cultura son os que vostede pon aquí, de verdade que a cultura en Lalín acabouse. E, polo tanto, permítanme que lle dé un consello que é beneficioso non para vostedes, sino para os veciños de Lalín, que, desde logo, cambien radicalmente espello no que mirarse para iso. Pero insistimos, calquera dos que estamos aquí e vostedes mesmos avergonzan de quen puxeron aí, porque evidentemente só funciona nesa clave política que, insisto, que eu pensei que quedara desterrada, pero vemos que non. E tamén vexo, por iso despois, aquí hai xente que en política, como dicilo? Mire, só hai dúas cousas boas deste pleno. E en clave persoal unha e en clave política outra. Clave persoal é que a mí me alegra que xente, se penso en clave persoal, que dúas persoas que van ter salario teñen, porque son dúas persoas, como Antonio Vilariño, que nos momentos difíciles estiveron aquí. Para vostedes. E iso me alegro, máis alá do que debatamos de salarios e organigrama. E en clave política, tamén lle digo unha cuestión. A nós, cando fagan cuestións que sexan de interés xeral, nós non vamos ter ningún problema en apoialos, pero, desde logo, dista o inicio moitísimo de que poda pasar iso. Nós, desde logo, vamos facer unha oposición
responsable e en beneficio dos veciños de Lalín. E aí nos vamos a topar con quen sexa, e tamén o digo, sin ningún tipo de problema, sempre e cando funcione nesa finalidade. Pero mira unha cousa, isto do padronado, claro, como digo, eso digo o que quería chegar, que tamén vexo que hai xente que está nas malas, pero vexo outra xente que só volve cando hai unhas remuneracións importantes, claro. Caso de Manolo Gómez. Claro. É que mire vostede, é que cal é o problema? Vamos a ver, vostedes que pensan? Que de verdad pensan que o día a día da xente se move nestos macrosalarios que vostedes manexan? Pero vostedes de verdad o creen? Ou pensan que vou votar 5 minutos no padroado se pode cobrar iso? Ou na executiva xa nin yo digo, porque a executiva era un cachondeo. E desde logo non vai cambiar cando vexo o funcionamento. Pero vostedes, de verdad que o que lles rodea é a abundancia esta ou viven nun mundo paralelo? Por lo tanto, miren vostedes, pode actuar coa miseria que vostede queira a hora de defender argumentos, pero tamén lle digo, este padroado sona o peor que representou o Partido Popular na historia. Moitas gracias, señor Vilariño. Ten a palabra o señor Santalla. Moitas gracias, señor alcalde. Vai ter que ter cuidado con algunhas cousas que di, porque, por exemplo, vai dar traballo arrancar o Concello porque está oxidado. O Concello, acórdase que o fixo vostede e ten poucos anos, oxidado non deberá estar, porque xa costou bastante diñeiro. Non me dirá usted que ten que ser prudente en algunhas das expresións. Mire, hoxe en Lalín nadie pon en dúbida de que este actual goberno é un goberno carísimo. Como lle dicía antes, usted dicía, non lle consinto que me diga que é unha axencia de colocación. Volvo a insistir. É unha axencia de colocación de altos directivos. Eu supoño que todos están preparados para ocupar ese cargo de alta dirección, pero esa é a realidade que se palpa no noso povo. E mire, eu sei que os anos ganas moita experiencia, non cabe a menor dúbida, Os 60, estamos aí preto, ganas moita experiencia. O que non sabía tamén é que vostede tiña dotes adivinas, do que o PSOE iba a facer unha cousa parecida. Eu a primeira vez que o oigo, oi, xa lle digo, penso que non, do que eu sei, penso que non, pero bueno, usted ao mellor ten algunhas cualidades que eu desconozco. E con respecto á señora Maripaz, eu aquí non quero que usted me interpreta mal, Pero claro, cando vostede, como dixo, mandou unha para Pontevedra, despois corrixeu, bueno, foi para Pontevedra, hombre, o que pensou a xente que vostede non quería que nadie lle fixera sombra, pero bueno, vale, eso foi o que se interpretou. Vostede justificou de outra maneira, pero iso foi o que se interpretou. E con respecto xa ao que nos ocupa, Eu, cando non quero que alguén me faga sombra, fago o conselleiro. Non o mando para lá, Bueno. O sea que ten poder para nomear conselleiros. É unha broma. Obviamente é unha broma, pero asegúrolle que non foi por aí. Asegúrolle. Xúrolle, porque é imposible que pensara iso. E por alusións, yo confirmo eu que tampouco. A veces hai que facerse eco tamén da voz populi, entonces era o que ocurría, tamén o meu, eu entendo que non foi por eso tampouco. Mire, Asegúrolle que non. Mire, do patroato, un pouco máis lle temos que decir. Pero é posible que sea un xesto interesante, que eu non me acordo xa de quen era a Comisión Executiva, non me recordo moi ben. Se me pudera repetir, señor secretario, a Comisión Executiva do Patroato, que sei que está composta por señor alcalde. O presidente do alcalde, o vicepresidenta e tres persoas nomeadas que poden ser concelleiros ou non concelleiros. Ou non concelleiro. Digo eu, a ver, o presidente son eu, o vicepresidente é Begoña
E logo cal está Maripaz, está Daniel González Alén e Manolo Gómez. Bueno, Vale así? Pero sueno... na Comisión Executiva. No resto xa comentamos. Sí. Sí, como non veñen aquí nomeadas. Pues. No, bueno, digo que sería... A ver, nós xa lle digo que nesto vamos a votar en contra, lógicamente, pero un xesto tamén de cara á xente de Lalín que con esos soldazos que vostedes se poñen aínda por riba tamén ter que cobrar por 60 euros por asistir todas as semanas a un pleno, unha comisión executiva, pois, desde logo, sí que non nos parece ben. Non porque recórdese que é verdade, que estamos en novos tempos, afortunadamente, en términos económicos, bastante mellor como que a usted deixou o Concello de Lalín, que o deixou temblando en moitos aspectos. Pero teremos a ocasión de falar deso. Entón, bueno, é posible que eso sea un xesto importante. Mire, hai unha cuestión en democracia e novos tempos, que pensamos que é importante, onde hai que pactar moitas das cousas. Usted di que non vai a nomear unha xunta directiva para facer os estatutos da nova Axencia da Cultura. Vamos a facer unha proposta para que vexa que nós estamos sempre a favor do que se faga na cultura no noso Concello, sempre. Pero vamos a facer unha proposta. Primeiro, pense que se olvidou de toda a oposición. E segundo, a proposta do Comité Consultivo non sería mellor que estuvera composta por o mundo da cultura, prácticamente en exclusiva, e, por suposto, co consenso deste pleno, de todo o pleno, porque estamos falando de cultura, algo que non é algo exclusivo do Partido Popular. Estamos falando de algo que é, pois, en todo caso, máis exclusivo, efectivamente, do mundo da cultura, que afortunadamente no noso Concello temos un nivel moi alto, como vostede sabe. Entón, bueno, iso sería un pouquiño a nosa proposta con respecto aos cambios que quere facer usted co tema do patronato. É dicir, sempre vamos estar... Defíname, por favor, a palabra proposta. A proposta que ven sendo que a Comisión Executiva este composta solo, única e exclusivamente, por persoeiros do mundo da cultura. Sí, sería unha boa Esa é opción. a proposta de ustedes? Sería unha boa opción. Está falando do futuro proxecto seu que dixo que iba... Claro. Non está falando do agora. É dicir, usted planteou... Non entendeu. Está me facendo unha proposta, pero é que iso non veo a pleno. A ver, cando veña... Sí, pero usted non viu unha xunta... Vostede está me facendo unha proposta, eu entendía que para o patronado cultural actual. Sí, estamos facendo unha proposta. Para o patronado cultural actual. Sí, mire... Vale. No, para o patronado cultural do futuro. Estamos falando de futuro. Eu doulle contestando de cara ao futuro. Usted vai dir que non vai nomear unha xunta directiva para fazer os estatutos, do que nós vamos a controlar moi ben que non sea outra axencia de recolocación, pero, dígolle, usted non se acordou de meter ningún da oposición. Pero, bueno, vale, entón dicimos, a ver, pero por favor, pero usted está de broma. No. Como non metí ningún da oposición? Mire, vamos facer unha proposta nós, e despois vostedes vamos a someter ao pleno, e a vostedes fan as aportacións que queiran, faltarían máis. Vostede quere participar con nós con órgano do goberno? Tamén se quere meter unha comisión do goberno. Mire, entón a proposta que lle facemos en vez de esa... Pero eso non fale desa proposta que non venía a pleno. Dixen que facíamos unha comisión para arrancar os estatutos. Cando veña, fagamos en rogos e preguntas no próximo pleno, non hai problema. Pero o que queremos... Bueno, na miña exposición, eu estou facendo a exposición, se usted non quere considerar unha proposta, non considera unha proposta, pero sí que votamos de menos que nese mundo que usted parece que quere activar, e que nós seguramente estamos de acordo, ainda que estamos en desacordo totalmente en o que usted propón para o patronato e todo isto, pero nese futuro o que lle propoñemos é que participe máis o mundo da cultura. Esa é a proposta, non lle demos máis voltas, é o que lle estamos propoñendo. Moitas gracias, señor Vilariño. Señor Santalla, ten a palabra a señora Varela. Bueno, quero empezar dicindo que nós non seguimos mantendo o que tiña o PP no padroado. A xente que iba non cobraba. Vos decides que tedes moita ilusión por traballar. Pois se tedes ilusión por traballar é unha maneira de demostralo non indo e non cobrando. Así mostras a ilusión por o traballo.
Non todo a composición que nos fixemos do Padroado era xente afín. Concordo que o sacou a colación o señor Santalla, o de que cando se cree esa comisión, bueno, pois tamén que nesa comisión este algún representante da oposición, poderíase chegar a uns estatutos ou unhas normas moito para facer máis gobernable ese padroado que todos concordamos que está en decadenza. Si eu lle quixera mal a Avelino e parece que me quere tirar a min o gante, podía calar. É dicir, eu vin a composición das comisións cando nos diron a documentación para o pleno. Eva, por motivos de traballo, ao mellor algún día non vai poder estar. Entonces vai ter que ir el. Pareceme unha xogada mestra o de que o sustituya porque lle sobra xente. E para manipulalo, un organismo de carácter político non lle fai falta telo aí e non complicarlle a vida, que sabe que hasta a segunda generación non poden ser beneficiarios de subvencións. Entonces, en vez de ser un golpe baixo... Perdóneme, vostede estudiou Dereito, verdad? Sí. Non pode ser beneficiario de subvencións a posteriori. Claro, a posteriori. O sea, que dúas generacións, se teu abuelo foi tal... O teu pai resulta que non, por favor. No, de subvencións que se concedan a posteriori, pero claro. se esa... Entón, vostede xa sabe que a familia de Avelino vai ter unha subvención a posteriori. Non sei, non me consta, pero pode ser que se vexa nesa tesitura, e mellor xa evitalo. Home, entonces, por favor. En ese sentido. E como lle sobra xente, sendo serios, poña a outra persona e non o comprometa a alguén que ao mellor non sabía ese dato, que se o día de mañá ten unha subvención e está no organismo, ten un problema. Debería, usted, pola súa experiencia, haberllo dito. Alucino. Continúe. Nada, remato a miña intervención pedindo que mentras non teñamos un novo regulamento, pois aternos ao regulamento de tempos que se fixo aplicable nestes últimos plenos, porque levamos un punto debatido e a verdade é que de unha forma bastante extensa, entonces se puderamos aplicar os tempos, a verdade é que se agradecía. Ningún problema, pero recórdolle que o portavoz do BNG dixo que prefería un debate de conxunto. Quero pensar que unha vez que falamos aquí o habido e o poder de todo, repetirnos, eu polo menos non penso facelo. Por lo tanto, se vostedes queren contar a mesma película, siguen a contando. É que este punto durou porque para min é un debate prácticamente global do pleno doxe, nin máis nin menos. E agora nesta última intervención que me toca, neste punto, voulle deixar perfectamente claro. Por lo tanto, eu non vou dicir o mesmo que dixen, xa expliquei todo. Expliquei o padroato, expliquei a dedicación exclusiva, expliquei todo. Por lo tanto, se a vostedes lles vale, pois estupendo, e se non lles vale, pois lamento. Pero eu asegurolles que a idea é que en este punto faláramos de todo. Propuxeron vostedes, non eu, porque senón nunca había falar aquí de sueldos cando non estamos falando dos sueldos, porque é outro punto. Se o señor Vilariño e vostedes introduciron os dos sueldos e o señor Santalla introduceu os dos sueldos, entendo que estuvemos debatindo varios puntos xuntos. Non, porque vostede non aceptou, entonces imos entrar en debate en cada un, por eso non se debatiron todos os puntos. Ningún problema, cada un, eu non se preocupe que eu vou deixar tempo, mentre non teñamos regulamento, como se queren que salgamos de aquí ás 5 da tarde, ningún problema. Entón non se preocupe. Non se preocupe, digan o mesmo e cansen a quen queiran cansar. Eu asegurolles que para min, pola miña parte, está debatido. Para rematar este punto que engloba para min a moitos outros e que, por tanto, pois non volverei repetir o mesmo. Direi algunha cousa puntual, pero non vou repetir o mesmo. Señor Vilariño, mire, cando cobre o meu sueldo aquí no Concello, máis o que me toque do padroado, vou non facer público. Vou coller unha foto da miña nómina, voulle quitar os meus datos bancarios e vou na publicar. A nómina do Concello e a do padroado. Mire, vostede con mala fe, porque vostede se quere ser chinchón, é moi chinchón, porque é especialista neso. É retorcido, políticamente falando, non fala a nivel persoal. E como quere ser chinchón, vostede botou as contas do gran capitán. Mire, a comisión executiva do padroado, aínda que pode ser todas as semanas, non vai ver ser todas as semanas, nin de broma. Mire, máis ou menos a experiencia que viñamos tendo, César, que eran 2 comisións executivas ao mes, non? Máis ou menos. A ver, perdón, está o secretario. Perdón, está aquí o secretario. Perdón, deixádeme que me refrendo ao secretario. Ele era o secretario. Cando viña a venda as comisións formativas? Perdón, as comisións ejecutivas. Creo que a última comisión executiva ten data de febreiro deste ano. Si, non, eu falo da comisión executiva cando na nosa etapa había comisión había... No, 2011 a 2015, non? Si, que viña...
Ben, pois eu asegurolle que se non hai asuntos, e vámoslo a demostrar, non se vai a reunir. Por lo tanto, vostede, tranquilo, nós vamos a facer público, eu voulle, se lle aseguro que cando teña a nómina do padroado, mala nómina do Concello, vou na publicar. Vou na publicar, para que non haxa dúbida ninguna. Vou dicir, este é o cobro do Concello, este é o cobro do padroado. Punto, pelota. Non se preocupe. E despois, se vostede cree que hai algunha cousa que oculto, fágamos saber. Porque ao mellor igual oculto algo. Eu asegurolle que as comisións executivas van a ser cando faga falta facelas, non todas as semanas. Outra cousa é que poida haber unha cada semana. Pero se non temos asuntos no orden do día, non as vai haber. É dicir, non vai haber unha comisión executiva onde haxa rogos e preguntas, non vai haber unha comisión executiva tipo como moitas que hai na Deputación, aprobación de actas en anterior e rogos e preguntas. Non, garantízolle que non. As comisións executivas van ter todas tema. Por lo tanto, algunha semana, algún mes haberá dúas, outra haberá tres e outra haberá unha. E nos podemos dar conta deso, porque ademais, no Consello de Administración, no que vostede vai estar, vai poder pedir a documentación que queira nese senso. E xa lle digo que me comprometo, eu, e cando que teña a primeira nómina, a publico. E depois, cando a vostede se lle antoxe, non hai problema, volvo a publicala cando vostede queira. Non hai problema ningún. Non hai problema ningún. En todo caso, a ver, presupóñanos unha certa lógica cando eu afirmo de que era unha vergonza que o padroado cultural non tiña quórum, non había nin 4 persoas. Non había nin 4 persoas. Algo pasaba aí. Eu non quero botarlle a culpa a ninguén. Eu digo que algo pasaba. Se éramos 12 e aparecían 3, algo pasaba. E vostede, se se dá por eludido, é o seu problema. Houbérase votado fora. Houbérase votado fora do padroado. Que, por certo, levábamos desde o PP pedindo ter máis representación toda a legislatura, que nos deron ao final 2, pero antes tiñamos 1, igual que a vostede e igual que a Lara. O PP tuvo durante 3 anos 1, igual que a vostede e igual que a Lara. Nós tendo 10 concelleiros e a vostede tendo 1 e a Lara outro. Por lo tanto, iso é a realidade. Así que se non lle interesaba, porque non renunciaba, en vez de non ir. Eu creo que é máis ético renunciar que ter participación e non ir. Ben, eu sei que vostede exaxera cando quere facernos pasar polo que non somos, pero, mire, vostede calificounos de miserables. Eu non vou entrar neses calificativos. Eu asegurolle que non somos ningún miserables. Somos xente seria, e xente coherente, e xente que vamos a demostrar que podemos gobernar mellor que a gobernábamos antes. Iso asegurollo, que vamos a demostralo. En esa tesitura estamos. Por lo tanto, non somos miserables. E a señora Varela, e a señor Santalla, e a señor Vilariño cometen un erro de bulto porque nunca se acabará de dignificar a actividade política por culpa de comportamentos como estos. Porque vostedes en privado me reconocían que cobraban moi pouco. Recoñecíanmo en privado. E recoñecíanme que o sueldo de Medela que era unha vergoña, moi pouco. E recoñecíanme que o que cobraba algún asesor era ridículo, 16.000 euros ao ano. Oiga, ou far mal o teu traballo ou non podes cobrar eso. E quero pensar que o primeiro. Por lo tanto, mire, se vostedes queren ir por aí, vayan. Eu non os amenazo. En absoluto, fágano, alá ustedes. Creo que é un erro, porque nós estuvemos aquí, despois estuveron vostedes, e agora volvemos a estar nós. Sabe que significa isto? Que a vida política é cíclica. E se tuviéramos 2 dedos de frente, dignificaríamos a vida política. En política, a xente que lle dedica alma, corazón e vida debe cobrar. É perfectamente lexítimo. E eu defendo eso. Por eso non poño en tela de xuicio cousas que vostedes afirmaron aquí. Porque para min a realidade é que un dos defeutos deste país é que somos tan hipócritas os políticos que mentes non deixemos de ser hipócritas os ciudadanos nos van tomar en serio. Porque o que traballa ten que cobrar. O que non traballa non ten por que cobrar, pero o que traballa ten que cobrar. Porque sabe unha cousa?
Sabe que opinan de nós, en xeral, os veciños, non os de Lalín, os de Galicia e os de España, que cando un político non cobra e traballa, algo ten que esconder, algo non cadra, porque de balde andan os cas e levan pedradas. Entón, mire, sexamos rigurosos. Dignifiquemos a vida política. Eu non lle pido que voten a favor. Sei que é un esperpento. Vostedes son unha oposición, é normal que voten en contra. Pero que vostedes queiran facer o que están facendo non me parece de recibo. Porque como quedou demostrado que isto é cíclico, algún día, esperemos que tarde, vostedes van estar aquí. E eu creo que fun moito máis respetuoso con vostedes hai 4 anos que a vostedes conmigo hoxe aquí. Miren as actas do que dixemos nós na toma no pleno similar a isto. Léanas. Sabe por qué? Porque eu lina. E nós fomos super respetuosos. Fomos respetuosos con vostedes. Moito máis que están sendo vostedes connosco. E máis, nalgún momento, eu cheguei nalgún momento a decirlles que algunhas cousas que non me parecían normal. E, señor Santalla, eu non teño dotes de adivino, pero eu sei que se vostedes gobernaran, se iban ter dedicación o señor Cuíña, sería o normal. Iba a ter dedicación vostede, sería o normal. O normal é que colleran as mismas que collemos Paz e máis eu, o alcalde e tenente alcalde. Se non se subían máis, como mínimo ese iban a expoñer. Iba a ter dedicación o señor Vilariño, que antes non dou entrado, porque o queimou a PAC, non nós. Nós íbamos a ester naquel pleno, xa yo digo, nós íbamos a ester nese pleno, dar caña, pero a esternos. E xémolo na comisión informativa. Entre outras cosas, tamén nos astíamos porque tamén lle creábamos un problema a vostedes. Se non, a mellor non. Hai que ser honestos. Por lo tanto, vostedes iban ter, o señor Cuíña, o señor Belariño e a señora Lara se entrara. Non entrou? Mala suerte. Se entrara, iba a ter. Non creo que deixaran fora o señor Medela. Por lo tanto, a min as contas sálenme que vostedes iban ter 5. O a mellor con menos dotación que nós, pode ser. Pode ser. Non. A ver, vostedes se tuveran a posibilidade iban reeditar o cuatripartito. Eu aseguro que iban ter 4 sueldos máis o de Medela, como mínimo. Pero en todo caso, non falemos de futurible. Vostedes saben que eran así e iban pasar o mismo cos asesores. Sabe por qué? Porque cada grupo iba a querer ter un asesor. Iba a ser así. Eu estou convencido, por eso teño a conciencia moi tranquila. Pero vostedes ignórenon e non dignifiquen a vida política. Ustedes deixen que digan que os políticos seguimos roubando, deixenon. Ustedes son políticos como a nós, na oposición. E cando eu estaba na oposición, o que falaban de nós era para todos, para o goberno e para a oposición. Por lo tanto, o que falen agora de nós tamén é para todos, para o goberno e a oposición. Alá vostedes, sigan por ese camiño. Creo que non o he xeitado. Creo que despois do que pasou en España, en xeral, en Galicia, co tema da política, nese aspecto imos por mal camiño. Porque se os políticos hoxe estamos moi mal vistos e somos a última cara, a última peza que non tiña garantía, é fundamentalmente por culpa nosa dos políticos. Porque dedicámonos a que cando somos a oposición botarlle os trastos na cabeza e non dignificar a vida política. A vida política é tan digna como outra calquera. É tan digna. E os que eliximos traballar en política temos o mesmo dereito que outros a cobrar. E vostedes sábeno porque, se non seríamos hipócritas, se non o conocerán, que se algún traballara nunha empresa privada ou que se traballa en política, cobraría moito máis. É certo que ao mellor doulle un bagaxe a vida política, sí. Eu podo asegurar que tuve oportunidades de triplicar o que cobraba en política de empresas privadas. E tuve ofertas, sendo político. E tamén teño que dicir que estuve tentado a deixar a política, porque cobraría moito máis. É certo que se bagaxe para que algunhas empresas me puderan dar uns emolumentos superiores aos da política, tamén o demostrei en política. Por lo tanto, eu debo ya a política. Pero mire, eu procurei toda a miña vida ser un político digno. E tuve moitos soldos. Eu recoñezo. Eu tuve soldos do Concello, compatibles co da Diputación, compatibles co de Caixa Pontevedra, compatibles ca Fegán.
e compatibles moitas veces co do partido. Iso sí, declareinos todos. E aí están as millas de declaracións da renta. Por tanto, a ver, eu creo que é un error que nos tiremos os trastos á cabeza. Porque, mire, a política, se se dignifica, hai que cobrar por ese traballo. Sempre é opinable. Para o goberno vai ser pouco e para a oposición vai ser moito. E remato este punto e máis a miña intervención fundamental con respecto a este pleno. Miren vostedes, nós, e diriximos 3 grupos da oposición, nós non enganamos a ninguén. Nós non dixemos que non íbamos cobrar, como fixeron outros. Eu nunca o dixen. Voulles demostrar, se o tempo e a saúde mo permiten, que este goberno vai sair máis barato aos larinenses que saleu o cuatripartito. Pero para iso ten que pasar un tempo. Cobrando en conxunto, nós e vostedes, ao final dos 4 anos, vai quedar demostrado que o seu goberno, cuatripartito, foi moito máis caro que o noso. Pero xa non imos esperar a 4 anos. Ao mellor dentro dun ano xa podemos facer ese balance. Eu digolle que isto é a 4 anos, pero ao mellor dentro dun ano xa podemos demostrar que somos un goberno moito máis barato para a Lalín que era o cuatripartito. Sabe por qué? Porque un goberno ten que dar conta. E nós imos dar conta ano a ano do que estamos facendo. E imos dar conta do que traballamos para a Lalín. E do que traemos de outras administracións. E como traemos. E verá vostede que se van sorprender. Vanse sorprender moito. Pero por veciños de Lalín vai ser bo. Así que eu asegurolles que ese balance que será dentro de 4 anos e vai ter un parcial dentro dun ano, poderase ver se este goberno é caro ou barato para os veciños de Lalín. Porque se ti cobras pouco e non fas nada, ou fas pouco, é moito peor que a que cobres o que sexa de razón e fagas máis. Miren, eu non quero exagerar, isto é doxe. O goberno bipartito, este é o progreso de Lugo. O goberno bipartito de Lugo, só é a Bloque, vanlle poñer a todos os concelleros, o 100% dos concelleros, dedicación exclusiva. Asegurolle que son máis suculentas que as nosas, Dedicación exclusiva a todos. Non uns cuantos, a todos. É certo que lle ofreceron 2 ao PP, pero vanlle poñer a todos. A todos. Aquí cerca de nós teñen exemplos. Teñen exemplos. Mire, hai algún exemplo aquí cerca? Sí, tamén, podemos compararlo. Mire, nós temos, aquí hai exemplos, mire, os políticos de Lalín supoñen un 1,3% do orzamento municipal. Sin embargo, aquí cerquiña, os soldos para algunha outra formación que non é a nosa, supóñelle un 1,7% do orzamento municipal. E nós estamos no 1,3%. Por tanto, non fagamos demagoxa, se ustedes queren facela están no seu dereito, porque onde gobernan as súas formacións ou parecidas, o resultado é o que é. E a mí non me parece mal que Lugo teña toda a dedicación exclusiva. Sabe por qué? Porque se un concelleiro traballa, ten direito a cobrar. A mí pareceme normal que Lugo teña... Bueno, a estrada é parecida a nosa. Bueno. Bueno. Vale, pois algunhas son máis altas e outras máis baixas. Bueno, Concho, a estrada o alcalde cobra máis que a min, pero despois os concelleiros cobran menos. Ben, pois eu prefirin sacrificarme eu que os concelleiros cobraran máis. Porque entre un concelleiro de dedicación e máis eu, hai 10.000 euros de diferencia. E sabe unha cousa? Eu creo que o que vai cobrar Begoña e o que vai cobrar César, pois teñen dereito a ese soldo porque eu voulles exigir. E o que vai cobrar Cuñarro exactamente igual ou Maripá. Por tanto, bueno,
Mas que a min non que ten 1.000 euros menos. Eu puxen un mesmo sueldo que tiña Nicolás e Cuña. Bueno, non sei, como vai a cobrar máis que a min? Bueno, a ver, ahora estábamos a ir aí. Vostede, cando estaba con cargo político, supoño que cobraría. Bueno, non sei, eu só lle digo que... Non, pero eu só lle digo que, a ver, os trianos e os trianos son dela, non son de vostede nin meus. Bueno, concho, digo eu que eso non terá que ver no debate. Eu refírome ao que sale do erario municipal. O carto que sale do Concello para Maripaz son 1.000 euros. Bueno, pero son uns dereitos que ten ela adquiridos. Ben, o que vostede queira. Nós vamos intentar, sabe unha cousa, vamos intentar facelo o mellor posible, porque asegurolle que traballo aquí hai, porque eu dando unha volta por aquí os primeiros días, cando eu quería facer unha cousa, outra, algunhas non podía, despois de falar e de medio, pois, cabrearme con algún funcionario, pois díxome textualmente: señor alcalde, se usted pensa que o Concello está como hai caetranos, está moi equivocado. Esta é outra historia. Perdón, sí, a mellor, sí. E sabe unha cousa? Hasta aí puedo ler. Non. Era un que traballou con vostedes ben traballado. Bueno, traballou con... Vale, retiro o de con vostedes. Traballou con algúns de vostedes, traballou co cuatripartito. E traballou ben, por certo, que é un bo traballador. Bueno, unha boa traballadora. É unha boa traballadora. Boa. Das boas, non teño ninguna dúbida. E díxome eso, porque cando vía que me sulfuraba, dicíame, mire, é que isto non lle é como antes. Isto non lle está como vostede o deixou. Iso é bo ou malo? O menos non sei. Nos antes tiñamos máis agilidade para fazer as cousas. Xa sei que a normativa cambiou, a firma electrónica pois nos trae pola calle da amargura, e hai cousas que cambiaron, e sin dúbida, pois bueno, eu xa lle recoñecín a vostedes que hasta o miércoles estuven sin firma. Cando era de papel, a min traíamos o secretario, botaba yo o virijancho, e todo solucionado. Pero se eu quero entrar na plataforma e non dou un trao... Bueno, se eu lle falara. Se eu lle falara, tiríalle dous folios para falar. Pero non vou a falar. Só vou a falar cando vostedes saquen. Cando vostedes lo saquen, sí, porque non me poden acusar a mí de que o servicio funciona mal, cando eu vou explicar polo que funciona mal. Porque é certo que moitos servicios funcionan mal, porque están atascados. Pero fixeron vostedes algo por desatascalos? Non. Porque un servicio que estaba regular tirando atascado, veñen vostedes e o atascan de todo, algo foi a peor. Eu sei que é difícil fazer un RPT, xa sei que é difícil, pero sabían que era unha IVA que tiñamos nós, era unha IVA nosa xa. Perdóneme, non. Eu fixe un RPT, en que ano é nuestra RPT, César? 2010, concho, hai tantos anos. No 2010 fixe un RPT. A primeira RPT que tuvo o Concello de Lalín. E fixémolo coa Diputación. Bueno, claro que é complicado, pero nos vamos a intentar facela, aseguro. Ben, ese é o que teño que decir. Por lo tanto, vamos a votar modificando... César, como temos que facer para votar, porque os cambios das comisións, eu pensei que era a última intervención. Non, eu ia votar o punto este. Pero o padroado, pero como lle vou votar o... A ver, mire, a ver, Cristóbal, asesore un pouco o seu pupilo. A ver... Non temos a mesma posición, é lógica, respecto do padroado que respecto dos outros temas que son de, digamos, de trámite, e nos que incluso estamos nós tamén porque nos corresponde estar. Pero o tema do padroado para nós, se se vote erradamente, temos que votar en contra. Pero, perdóname, pero queda claro
Quedou claro na intervención que vos votades en contra deste punto polo Padroado. Punto, ningún problema, nada a cojetar, xa está. Vos votades en contra, se non votaríades a favor. Quedou claro no debate. Xa está. Para que vamos a andar repartindo isto? Eu non teño inconveniente en repartilo, pero creo que María perdida, non sei. Como queiran. César, podemos votar a parte? O sea, podemos votar... Queredes, vos, a proposta vos é que votemos o Padroado dentro deste punto dúas votacións. Unha por resto e outra por Padroado. Ningún problema. Ningún problema. Vamos a votarlo así. Primeiro vamos a votar as modificacións que introducimos. Que me teñan claro. Un é que a proposta de compromiso pasan a ter un membro máis nas comisións informativas. Eu, se fora Paco Vilariño, faría unha punta aí, pero como non o son, non o fago. Non. Un máis das comisións informativas de compromiso e para que o PP manteña a maior absoluta, outro máis. Entón serían 7 do PP, 3 de compromiso, 2 de PSOE e 1 do Bloque. En todas as comisións. Entón, nós temos que poñer un máis e o compromiso ten que poñer un máis. Entón, e logo tamén votamos esa modificación. Bueno, votamos a modificación, estades de acordo, non? Vale, votamos esa modificación, estamos todos de acordo nesa modificación? E logo votamos que o suplente de... Tamén nese punto, o suplente no GDR era Belino suplente de Eva e pasa a ser suplente de Eva Raquel. O titular era Eva e suplente estaba Belino. Pasa a ser titular ela mesma, Eva, e Raquel sustituye a Belino, para que non haxa ningunha suspicacia. É unha cuestión de orde. Eu non vou votar a favor deste, ainda que se separe. Bueno, tes todo o dereito do mundo. Eu non che pido voto a favor, para nada. Non, digo, porque estou entendendo... A ver, eu entendo a filosofía que se plantexa do que é réximen de funcionamento ordinario, pero eu non vou avalar aquí os repartos que se fai de certas persoas para certos órganos. Logo que queres dous? Non, eu non estou falando do BNG. Non. Digo, aquí está desnomeando xente para moitísimos órganos que está representando. Non, solamente as comisións informativas. Tiña un representante máis compromiso e un representante máis o PP para ter maior resulta. No, pero aí non teño nada que dicir, aí non hai problema. Pero digo, aquí van máis cousas que eso. Claro, aquí falamos de apartar o Padroado. Falamos de apartar o Padroado, a votación do Padroado. O réximen das sesións, das comisións informativas... Non, entón non me fagades votar a favor desto porque ni de puta coño fago, perdade polo da expresión, pero eu non estou neste momento negociando nada, negociando, consensuando nada, polo tanto, a mí dame igual que se vote separado que xunto, vamos votar en contra. Perfecto, pois entón vamos a empezar a votación deste complexo punto. Primeiro, votamos a enmenda de incrementar un máis compromiso nas comisións informativas e un máis o PP para seguir mantendo maior absoluto ao PP nas mesmas e máis o cambio de Avelino por Raquel como suplente do GDR. Votos en contra? Votos en contra? Non hai? Abstencións? PSOE Paco Vilariño? E a favor? Compromiso 16. Compromiso e Partido Popular. Votamos agora o do Padroado. Votos en contra? Toda a oposición? Abstencións? Non hai? A favor? O Partido Popular? Queda aprobado por maioría. Votamos agora o resto do punto, tal e como solicitou o señor Santalla. Votos en contra? BNG. Abstencións? Compromiso? 5. E a favor? 14. 15, logo, antes dixeches 15, cando votaron os de compromiso a favor, son 16. Entón, corrixo o punto anterior.
no punto anterior que votou compromiso a favor, no das comisións formativas, dixeches 15, entonces somos 16, e agora son 15, vale? Queda rematado o punto 3. Imos co punto 4. Expediente de delegación de competencias do Pleno na Xunta de Goberno Local. Ben, estas competencias da Xunta do Goberno Local, nos delegamos competencias do Pleno na Xunta de Goberno Local para axilizar o funcionamento desta casa como fixemos nós cando gobernamos durante tantos anos e como fixeron vostedes hai 4 anos. Non teño que explicar máis nada. Intervencións? BNG? Sí, unha pregunta. Usted xustifica que vou delegalas, non? Para que sexa para axilizar, como di. Fixémolo durante 25 anos. Exacto. Entón, estes últimos 4 anos por un tránsfuga, por que fixeron ao revés? Por eso, porque vostedes tuveron unha persona que se lles foi do grupo. Entón, para non axilizar o goberno anterior, non? Como? O que estaban impedindo que efectivamente o goberno anterior funcionara ben. Non. Porque usted está traendo unha proposta Non. que é baseada en axilizar o que é a xestión e a nós precisamente baseado nese tránsfuga, nesa perda de maioría que tiña anterior goberno, o que fixeron foi exactamente o contrario. Exactamente o contrario, darlle o pleno... A ver, falou 3 horas e media, creo, na anterior intervención. Deixeme só isto. Bueno, non, eu pensei, é que eu non lle había dado a palabra, pero non hai ningún problema. Si eu non había acabado, vale? Non, disculpe. Vale, Se non me dou a palabra... Non, que sí, que non hai problema ningún. Como non? Pero falaba eu ou non? Que sí que non hai problema ningún. Fale o que estima oportuno, faltaría máis. No, o que quero dicir é que vostedes, claro, estánse delatando o respeto que fixeron estes 4 anos, claro, que foi exactamente o contrario do que están argumentando agora. Moi ben. Máis intervención, señor Santalla. Dignos, perdón, non me cambio o calificativo, sueldos dignos. Poña o micrófono e apreteo, por favor, senón non queda grabado. No, pero poña o micrófono. A política ten que ser vocacional, porque estamos aquí de paso. Hombre, usted non está de paso, usted é a súa dedicación, pero nosotros estamos de paso e pensamos distinto a usted. Por outro, parecenos que sacarlle pois categoría ao pleno como vostede pretende, pois non e ademais é unha contradición porque resulta que vostede fai hasta 4 días facía o planteamento distinto totalmente ao que está facendo agora. Por tanto, hombre, xa sabe vostede, son novos tempos, rectificar é de sabios. Vostede di que se colle enseño, pero ten que demostrarlo que se colle enseño, porque senón volvemos aos tempos de atrás. E iso é o que non queremos, volver aos tempos de atrás. Queremos os novos tempos onde aquí se debatan as cousas, o tempo que faga falta, e a partir de aí xa ve que nós algunhas cousas votámolas a favor sin ningún tipo de problemas. Outra, desde logo, como esta, pois, se tuveramos 2 votos votábamos en contra, iso está claro. Moitas gracias, señor Santalla. Señora Varela. Bueno, usted na acta de constitución do anterior goberno dixo que isto entraba dentro do normal. Eu concordo con vostede que entra dentro do normal abocar as competencias do Pleno na Xunta de Goberno, pero que no primeiro pleno que tuveron a oportunidade de, apoiándose nun tránsfuga, sacárnolas, fixéronlo. Aí non lle importou a razóns de eficacia nin a celeridade para poder tramitar os expedientes. O único que buscaron foi encorsetar a un goberno para que non se dira movido, porque sabían que sempre iban contar co apoio dun tránsfuga e que as cousas non iban sair adiante. É dicir, a min que isto o abocaran, se non o houberan revertido, pareceríame moi ben, é dicir, sería algo que entrara dentro do funcionamento. Pero non o fixeron así, é dicir, vostedes díronos a lección contraria, é dicir, intentaron encorsetarnos, apoiándose nun tránsfuga. E no primeiro pleno que tuveron a oportunidade, sacáronos todas as competencias que estaban delegadas. Ben, é cando menos curioso.
señor Santalla, do que delegamos aquí na Xunta de Goberno Local, que son 4 competencias, cal é a que vostede cree que non debemos delegar? No, Cristóbal, non lle preguntei a vostede. Non, señor Fernández Vázquez. Vale, entón xa non lle pregunto. Entón xa non lle pregunto, señor Santalla. Xa non lle pregunto. Xa non lle pregunto. Vale, non, eu preguntaba algo, xa non lle pregunto. Xa me respondeu Cristóbal. Xa me respondeu Cristóbal. Eu preguntaba a vostede. Está copiado do hai 4 anos. Mire, señor Vilariño, señor Santalla e señora Valela, este Concello ten que volver á normalidade. É certo. Pero asegurolles que, se na miña formación ocurre o que lles ocorreu a vostedes, que non podo dicir desta auga non beberei, bueno, estou vendo desta que esta xa acabei, asegurolles que vostedes farían o mesmo. Eso espero. Por que? Porque, mire, esos son... Esos son as reglas do xogo. É dicir, eu mañá, un dos nosos 11 concelleiros vanse a non escritos e vostedes van facer o xogo político que vostedes creen que é mellor para a súa formación. Mire, os políticos, cando mentimos, cando decimos que non arrimamos asco a nosa sardiña, porque sí que arrimamos. Sí que arrimamos, pero é lexítimo arrimala. Cada un xoga cas cartas que ten. E nós xogamos cas nosas cartas e vostedes cas dos vostedes. Por lo tanto, se iso ocurrira, que Deus queira que non, pois vai a ocurrir o que ocurreu hai 4 anos. Pero eu intentarei coidar que non. Pero mire, eu aseguro que non fui un responsable de que pasara iso un compromiso. Eu non fui un responsable. Aseguro. E pasou, eu non lle fui un responsable. En todo caso, nos propoñemos a delegación do Pleno na Xunta de Goberno exactamente igual que habían feito vostedes hai 4 anos, ao principio da legislatura, no Pleno Constituinte, igual, no Pleno Constituinte non, perdón, no Pleno de Organización, igual que a fixemos cando gobernamos, por operatividade, lóxicamente. E tamén lles digo unha cousa, que ninguén se rasca as vestiduras. Os asuntos que están delegados do Pleno da Xunta de Goberno, algún pensa que é unha milleira. Son 3 ou 4 cousas, 3 ou 4 cousas, non se equivoquen, Hoxe está bastante regulado por lei, moitas cousas. E, por tanto, as delegacións son, aínda que o punto 4 pon, as demais que expresamente lle confira ao Pleno as leis que sexan delegables. Inda que poñemos a coletilla, eso, señor Santalla, é unha coletilla. Porque, de momento, as que hai delegadas son as outras 3. Ben, como vexo que vostedes iban facer distinto, e nós somos un goberno distinto, entendo perfectamente. E doulles a miña... Non me fai falta, sei na... Propuxen eu. De memoria non. De memoria non, que eu non teño esa memoria. Eu non sou matemático como a vostede, entón asegúrolle que non teño esa memoria. Vamos a votalo, salvo que queiran intervir unha segunda vez. Sí. Intervencións. Sí, señor Cuña, ten a palabra. Quere intervir algún voceiro? Ten a palabra, señor Cuña. Bo día, boa tarde xa. Como é a miña primeira intervención, tamén darlle a benvida aos novos membros deste... Ese reso mellor, ademais, de corazón, a todos eles. Mire, moi rapidamente, sí que non tiña pensado intervir en este punto, pero eu creo que sí o debo facer, porque non o quero calificar de grave, pero roza con ese cualificativo esta cuestión, non? É dicir, o recoñecemento implícito por parte do líder do Partido Popular de que se intentou bloquear ao goberno anterior porque é xogo político ou porque todo, creo que a frase foi arrima asco a súa sardiña, pareceme grave. E vou dicir por que me parece grave, porque o problema non é que se bloquea a Cuíña ou a Vilariño ou a Nicolás. O que se bloquea é a posibilidade de axilidade para solventarlle
determinado tipo de cuestións aos veciños e veciñas de Lalín, que eu tiña entendido que era para eso ao que viñamos a política. Eu non viñen á política, aínda que os tivemos para ter enfrontamentos persoais con vostede, sí políticos, pero eu viñen á política coas nosas eivas, cos nosos erros e cos nosos acertos para intentar mellorar a calidade de vida e as cuestións que importan aos veciños e veciñas. E claro, cando escoito en esta sala que cada un arrima ascua a súa sardiña e o que se intenta é bloquear a acción dun goberno en temas que, ademais, vostede mesmo está recoñecendo que non se consideran vitais, é cando menos sorprendente. E eu quero lle decir que vostede di... Eu digo absolutamente convencido, mire, aos membros do seu goberno prácticamente a todos os trato, hai algúns que incluso me caen no persoal bastante ben, a outros que teño pouco, pero estou convencido que son xente decente e que non van a convertir nunca en tránsfugas. Estou convencido, ademais, porque polo que coñezo son xente decente, aínda que non comparta con eles ideais políticos en este momento da miña vida. Pero insisto, xa que fixemos referencia a eso, que apoiarse no peor da política, que é o transfugismo, para bloquear a axilidade dun goberno e as posibilidades de sacar cuestións para adiante dos veciños e veciñas que as necesitan, é a antítese do que eu viñen a política. Antítese. E así penso seguir no futuro. E tamén lle digo que se no futuro, que estou convencido que non, algún deles decide dar o paso ao transfugismo, que non yo aconsello, dende logo o grupo de compromiso non se vai a apoiar en un tránsfuga. Ten a nosa garantía, como se temos que salir un da sala ou votar con vostedes. Ten o compromiso xa no primeiro pleno, porque se algo me dá noxo é o que vivimos os 4 anos pasados, aturando aquí situacións de elementos que desapareceron despois o día seguinte da política, despois de facer o maior dos ridículos da historia político-electoral deste Concello. Nada máis. Moitas grazas. Algún outro portavoz quere intervir? Ben, señor Cuña, eu creo que non lle é así. Vostede quere sacar de contexto a realidade. Estamos falando de a Xunta de Goberno, as delegacións da Xunta de Goberno. As delegacións da Xunta de Goberno son 3 ou 4. O resto pode paralizarse ao mellor unha cousa con respecto á Xunta de Goberno, algunha cousa que pode ser máis áxil, tendo que vir a pleno pode ser menos áxil, pero non máis. Sí, claro, máis ou menos, algunhas coñeces, todas non, Non, eu non lle quero asesorar, simplemente que non é como vostede dixo, non saque de contexto. Outra cousa é o que pasou. Oye, eu cando me tocou a responsabilidade de facer o grupo, eu escollín aquelas persoas que creín que podían ser máis aptas para poder acadar o goberno de Lalín, ni máis ni menos. Pude-me equivocar, como a todos, pero espero non me haber equivocado. Vamos a votalo. Esperamos polo señor Vilariño, que sale agora mesmo un momento. Votos en contra? 10. Oposición? Abstencións? Non hai. A favor? Grupo de Goberno? Queda aprobado. Imos co punto seguinte. Punto 5, expediente, establecemento do réxime de dedicación dos concelleiros e establecemento do réxime de indemnizacións por asistencia á sesión dos órganos colexados. Ten a palabra o concelleiro. Todos conxuntamente. Sí, para min están debatidos xa, o sea que non hai ningún problema. Vale, perfecto. Bueno, pois eso, 5 e 6. A ver, Teresa, perdón, señora Varela. Xa sei que se queren levantar no pleno no punto este. Xa sei que se queren levantar. Queren empezar así. Queren tensionar o pleno. Non o van a conseguir. Pasou o que pasou o 26 de maio. Eu non tuve culpa ninguna. Eu fixen o mellor que pude. Non xo sei. Sabe por qué? Porque andan paspallando por todo o Lalín. Pero vostedes sexan máis discretos. Eu cando un concelleiro meu fai unha alloada e me entero que dixo algo que falamos internamente, chamolle a atención. Vostedes deberían fazer o mismo. Porque anduveron paspallando. Mire, dixeronmo onte na calle 3 persoas. E máis, algunha, miren por onde anduven e onte, que é público. Miren por onde anduven e tomen nota.
E non mo dixeron ningún de vostedes, Pois sí, pois é certo. Pero alguén o paspallou. Creo que máis ben ten que ver co PSOE. Pero bueno, alá ustedes. Se xa sei que se van a levantar, non nos importa. Eu xa sei que, a ver, é difícil dixerir a perda do poder. É difícil. Nos tamén foi difícil, aseguro yo. Pero non é insuperable, é superable. Ca cabeza moi fría e con moitas outras cousas que hai que lle botar. Hai que lle botar moito adobo. Pero é... Sí. Sí, no, pero despois xa che dou o turno da palabra. Ahora... Pois, entón, mire, eu vou dicir unha cousa. Como non escoito as súas comparecencias da radio, porque a hora da radio, salvo cando vou eu, estou traballando, e non escoito, eu é do que me din. Pois dixeronme na rúa. Pois sí, pois efectivamente, dixeronme ali ao pé da Voz de Galicia, cando tocou a min Radio Voz, e conforme veixei para aquela frutería que hai ali, xa me dixeron, mañá van sobre levantar no pleno. É certo. Pois xa que o dixo vostede na radio, eu non sabía, por exemplo. Desta maneira, entón, pois foi o bocázar do PSOE. Vale. Pois eu teño que recoñecer que a vostede non nos coitei non por nada, sino porque non o sabía. Ben, dito isto, a min pareceme ben, pero cando teña unha estrategia para o pleno, leven a cabo, non o anuncien antes. Digo eu, fagan o que queiran, Ben, debatimos os dous en conxunto, se lles parece ningún problema. Entón empezamos polo señor Vilariño. Estamos todos de acordo en debatir os dous conxuntamente? Señor Vilariño? Estamos de acordo en debatir os dous conxuntamente? Non o teño nada claro neste momento. Home, pois a ver, como vai o debate. Inda me vedes tolear. Non, eu quero falar. É igual. Sí, pero, Cristóbal, eso ocurría... Podeche explicar a concelleira que tedes vos de anterior que os ocurría e era do que moitas veces nos queixábamos nós, precisamente porque había documentación que faltaba e logo tiñámola no pleno. Vale? Mira, un momentiño. Para empezar, temos que comenzar sendo un pouco todos positivos e aportando todos un correo electrónico. Todos. Que hai concelleiros que aínda non o teñen. Ben, pero xa o sei. Desde a toma de posesión ata hoxe hemos tido moitos problemas con Gestiona e coas firmas dos concelleiros delegados e co alcalde. E tamén co cruce, porque os concelleiros que han entrado de novo non traballou nunca en Gestiona e resulta difícil. Hai moitos expedientes que están con un número e logo hai que pasarlos a outros. Pues están los informes de intervención, informe de jefe de gestión de personal. No, están en la sede electrónica o de personal, pero no está en ese expediente, estaba en otro, creo, ¿no? Sí. Señor, dalle un micrófono. A ver, eu teu que non tedes un por dous. Hai que compartir. A ver, llega aí. Hola, buenas. Vamos a ver, en mi informe, que creo que tienen ustedes, hacía referencia al informe de personal. El informe de personal se puso en un expediente distinto al que viene al pleno. Tengo aquí copia. No. Tengo aquí copia del informe del jefe de personal, del jefe de servicio de personal. Hay varias correcciones de errores. Hay varias. Porque, vamos a ver, o expediente, desde que se convoca o expediente, bloquease todo. Entonces non se pode meter nada. O expediente de da convocatoria bloquease todo e non se pode meter nada, hai que facerlo en papel. Entendes? O sea, non é por voluntad, por eso enviámoslo... A ver, claro, César, señor secretario, vamos a ver, Cristóbal, o gestiona, non sei se gestiona ou gestiona, é gestiona. O Gestiona é unha ferramenta maravillosa, pero cando este funcionando perfectamente. Mentras dá moitos dolor de cabeza, recoñézolle
que eu non tuve firma de alcalde hasta o mércores. Non foi posible. Pero escoíteme. Sí, pero escoíteme, pero estes problemas había tamén nos outros plenos de vostedes. Había problemas parecidos. A veces algunha documentación estaba, daba en papel e non estaba ali no chisme na sede electrónica. O problema... Teresa. O problema non é iso, o problema é que ese informe non se nos remiteu nin por correo electrónico nin se nos dou, é dicir, porque as correccións de erros sí que se enviaron por correo electrónico, pero o resto non. Bueno, eu, que quere que lle... A ver, eu... Dalle a Santalla 1. Ben, debatimos os dous puntos non ou non? Pregunto. Sí? Paco, está vostede de acordo? Concho, pero se para min quedou debatido no primeiro punto. Xa lle dixen que para min quedou debatido, o que van decir agora quedou debatido no primeiro punto, pero queren vostedes, eu fago que... Os dous xuntos. Venga, ten a palabra o señor Vilariño. A ver, eu antes xa dixen que entendo que calquer goberno ten que ter medios para efectivamente levar adiante a xestión de goberno, non? E entendo que iso non é discutible, bueno, co que aquí se debate, pero é terriblemente contradictorio o que estou dicindo co que vostedes tamén traen, porque e a máis dillo alguén que aquí no anterior mandato, bueno, pois tivo a piques de ter a dedicación. Por certo, que retirei eu a proposta, non é que me dinamitaran, senón saía adiante no pleno, pero para min foi profundamente desagradable aquel debate e por iso pedín eu a retirada en comisión informativa. Como vostedes saben, se non iría adiante aquela dedicación, por tanto é distinto, e sobre todo hai algo radicalmente distinto tamén, que é as cantidades que falamos, que é onde entendo que reside o debate e na configuración do propio goberno. Ben, isto vaya por diante, non? E sobre todo entendo os que están enfrente que, bueno, teñen que pasar este trago, porque é terriblemente, en termos humanos, moi desagradable, bueno, pois falar de salarios e falar de como se chega á política. Eu permítame que lle diga que vostede é imposible que teña desercións, porque neste primeiro pleno asegúrase que ninguén vaya a facer iso, porque precisamente cos salarios que está poñendo neste pleno é a mellor forma de asegurarse en xente algunha ideolóxicamente formada, pero outra nin iso, que efectivamente teñan esa fidelidade a este goberno e que, polo tanto, actúen niso. Eu non entendo, porque eu tampouco participei diso, de que para ter un bo traballo necesites uns salarios que, insisto, son insultantes a intelixencia dos veciños de Lalín e a realidade económica que aquí hai. Que quero dicir con isto? Que plantexarlle ao povo de Lalín que aquí hai que cobrar máis de 3.000 euros para poder exercer a política, pois é unha auténtica falacia e é desvirtuar o que é en sí tamén a política. A política ten que ser algo remunerado, se a tens que exercer, efectivamente, pero hai un gran treito diso, a desde logo onde ustedes o levan. Ustedes convertiron estes salarios en auténticas plusvalías respecto ao que é exercer esa política, non? E que nese sentido actúan, evidentemente, en xente que, ademais, ten unha formación política e ideolóxica escasa, por dicilo suavemente, como un xeito de pegamento importante deste goberno.
Dito isto, as cifras falan por si soas, non? O seu goberno sin seguridade social, depois vamos falar de seguridade social tamén, vale? O seu goberno, pois as cifras son de 1.300.000 euros en 4 anos que nos vai costar. O anterior goberno, en órganos, en adicacións exclusivas de concelleiros, tiña 121.000 euros e tiña 3, e vostedes van pasar de 3 a 5, pasando de 121.000 euros a 195.000, aumentan un 65% esa cantidad. E en asesores, evidentemente, ustedes aumentan, nos aí tiñamos dous de prensa, e non tiñamos ningún asesor como tal, aumentan casi un 250% respecto ao noso goberno, non? O ano, o seu goberno sainos en 326.400 euros, dobran o que é o anterior goberno, e a min, de verdade, cando vin na prensa as dedicacións de vostedes, o primeiro que me viña era, e así o publiquei ademais, aqueles argumentos que vostede decía de que un goberno en coalición sai moito máis caro cun goberno dun único partido, non? Pois, carai para o caro que sai o anterior e o que sai o de vostedes, non? Pero claro, a seguridade social é algo que tamén hai que sumar, que non sei por qué, interesadamente ou desinteresadamente, non se pon na documentación, e vemos como ano esa seguridade social. No que respecta aos concelleiros, hai que engadirlle 63.000 euros, e no que respecta a asesores 41.000 euros. Por lo tanto, hai que engadirlle esa cifra 104.000 euros ao ano, que sumados aos 326.400 dá un montante de 430.400 euros que o seu staff nos sai os veciños e de Lalín ao ano. E que, claro, se multiplicamos por 4 anos, vostedes, ni máis ni menos, nos van costar os veciños de Lalín 1.721.600 euros. Eso é o que vostedes nos van costar os veciños de Lalín, só coas adicacións, insisto, e co persoal de confianza. Algo inaudito na historia deste concello, e xa, insisto, por non falar do resto de concelleiros que entre un chiringuito e outro se van ir a máis de 1.000 euros o mes. Por tanto, isto é a realidade. Pero, claro, se a mí vostedes dixeran, pois temos un equipo que é unha auténtica pasada, porque, claro, por iso vai comparar, non sei. Claro, a mí partindo, non? Por exemplo, é que teño que ir ao miúdo, que vostedes podan dicir, de verdade, que yo dixen na reunión que tivemos o dixen nos medios. A min me parece unha auténtica indecencia que se poda falar dunha adicación parcial cando falamos de 27.277 euros. Un salario en nómina xa con retención, que a retención conta tanto como que non a fagas, en función das situacións persoais. Pois o deixo para despois o da parcial, que se me vai o da parcial. Claro, vexo dúas, non? Totais, porque, claro, se esa parcial... Dúas, primeiro, vostedes cansáronse de dicir que a dedicación do teniente alcalde que tiñamos era unha auténtica burrada, que non sei, e eu podía coincidir que efectivamente podía ser elevada. Pero vostedes que tanto despotricaron contra esa dedicación, agora resulta que se poen exactamente a mesma. Evidentemente, aquí terán algo que explicar, porque miren que vostedes non deron o respeto, non? E depois temos dúas adicacións que son ni máis ni menos que de 37.222 euros. Pois van cobrar sobre 2.600 euros vostedes, que lle sumamos o do padroado e se van a 3.000 euros nun caso, e entón, a ver, eu vexo que Begoña ten aí adicacións e lle dixenxo o millor, e no que eu precisamente tiven competencias, se precisa, pode contar comigo, pero me parece un auténtico desmadre respecto ás competencias que ten.
E o de deportes eu creo que fichamos a Michael Jordan, porque desde logo para pagarlle a unha persoa con esas mínimas competencias, 2.500 euros ao mes, é algo que a min, permítame, que só poda entender desde un punto de vista non político, sino de pago de favores por ir, de pago de favores, e concreto isto e matizo, de ir nunha lista electoral. Non? Agora entendo como alguén pode pasar na prensa de votarse a Dios contra o que agora é o seu alcalde a desde logo ir nesa lista encantado de la vida. Non? Por lo tanto, son cuestións que son moi dificilmente en clave de ética de explicalas e que desde logo son desproporcionadas. Eu sempre son dos que pensa que a política hai que pagala, pero a política hai que pagala en función á responsabilidade e ás competencias. E mire vostedes, a responsabilidade que aquí teñen, desde logo, é totalmente desproporcionada co salario que se poñen. E, sobre todo, vostedes, que son ese partido, que queren baixar o salario mínimo interprofesional, que lles parece que 900 euros como salario mínimo interprofesional o ano, o mes, é un escándalo, e que propoñen baixalo, e que incluso algunha diputada de vostedes dixo que o salario que cobraba algunha xente, que era de 340 euros mensuais, que por algo se empezaba. Non? Ese partido de vostedes que defende esa esclavitud nos salarios, pero claro, eu entendo, deféndena para os mortais, non? Pero para vostedes, desde logo, teñen un criterio bastante máis competitivo e, sobre todo, tamén nesa dedicación, que agora que volveu o concelleiro, desta parcial. Non? Mira, vostedes, como lle explican á cidadanía que teñen unha dedicación parcial por 27.277 euros? Unha dedicación que é unha nómina de 1.600 euros ao mes por 14. Explíquenlle, con retención, sí, explíquenlle vostedes a xente de Lalín que entenden que unha dedicación parcial é cobrar 1.600 euros ao mes. Explíquenllo, porque eu ainda non atopei ninguén que entendera iso. O noso goberno, comparado con vostedes, era jauja. Eso é evidente. Pero é que unha parcial é tal o desmadre, que, claro, se fora completa, era o rei do mambo, porque cobraría máis que o propio alcalde, ou que incluso a teniente alcalde. É dicir, é un auténtico despropósito o que aquí se plantexa. E despois, claro, non só lle dou unha parcial, senón que digo, mire vostede, cumpliu moi ben nas eleccións, foi un tío, pois, eso, que cumpliu co partido, vamos yo recompensar, pero ao mesmo tempo yo recompenso por un lado e por outro lado digo que vostede é bastante inútil. Por qué? Porque lle meto 2 asesores. Lle meto 2 asesores que, desde logo, son cargos políticos, son comisarios políticos, porque non teñen en ningún momento un perfil técnico, e que, polo tanto, van ser os que realmente no día a día leven toda a xestión que vostede, en teoría, ten competencialmente falando. É moi difícil de digerir ese esquema, moi difícil de digerir, é imposible de xustificar. Por lo tanto, fíxense que organigrama vostedes teñen en clave política, pero non, desde logo, en clave, digo política, de volver a confundir unha vez máis que a institución é igual co partido. Vostedes volven a pensar que a institución é o mesmo co partido no que militan e, polo tanto, fan un uso descarado do mesmo, non? E, mire, decía antes o alcalde que fora moito máis elegante que nós cando houbera este debate. Efectivamente, é que eso é indiscutible que foi, porque a proposta que nos traíamos era sustancialmente distinta a que vostedes traen, claro, sustancialmente distinta. Por tanto, con un goberno como nós tiñamos, con esos gastos comparado co de vostede, creo que dista do día e da noite. Por eso, digo, non son comparables en ningún momento. Pero, insisto, unha cousa é dignificar a vida política, outra cousa é dotar a un goberno dos medios para poder levar adiante esa xestión, e outra cousa é o desmadre que vostedes están hoxe aquí, que van a aprobar, obviamente. Resultado desa maioría, e eu lle digo, neso que os vexo moi subiditos, e é moi lóxico, non? Cando se entra nun goberno, quen ten experiencia, é curioso verlos, non? Eu vexo que os que teñen menos experiencia,
máis experiencia, son moito máis coutados, máis respetuosos, e vexo que os que non tedes ninguna experiencia, que un valor en sí, sodes, nalgún caso, noutro non, sodes bastante máis irrespetuosos, pero tamén entendo, nese sentido, que pensades que isto é voso e non dos veciños, e, polo tanto, actuades nese reparto como se os cartos foran vosos. E unhos cartos que, por certo, se algo se pode felicitar ao anterior goberno é da xestión económica que fixo, que vexo, hombre, e que podemos ter un debate cando queirades monográfico sobre o tema económico neste Concello, eu encantado de telo. Polo tanto, vexo que o que tanto costou a outros enseguida o van dilapidar. E mire unha cousa, non? Di que o seu goberno, dixo, vai ser máis barato que non van, como que van fora da obraría. Bueno, que o seu goberno vai ser máis barato que o anterior. Bueno, eu xa lle din os datos, non? O seu goberno vai ser o máis caro e nos vai ser os veciños €1.720.000. Eso é o seu goberno. Insisto, non debatimos de adicacións, o debate non se sitúa no número de adicacións, nin se me apurades casi de asesores ou medios para levar adiante. Sitúase nas cuantías que vostedes se poñen, que gustaríame que explicaran que ten que ver eso con dignificar a política, porque eu tamén digo, a xente terá que cobrar en función a responsabilidade que ten, a competencia que ten e a capacidade que ten. Permitídeme, con todo o respeto, que de moitos de vós dubide que cumplides a día de hoxe algún destas cousas que digo. E lonxe diso, situádesvos nuns salarios que de verdad este goberno é que non os plantexaba, pero es que en ningún dos debates, vos lo digo sinceramente, e mira que houve ao longo destes 4 anos, cando non estábamos de acordo no goberno, entre 4, había certos debates, pero de verdade que isto nunca foi algo debatible, nin que de verdade o que está hoxe aquí a debate é algo bastante sorprendente, e algo que dista moitísimo, insisto, do que é a realidade do día a día. E eu, lonxe do que aquí se decía, penso que estas son as cousas que fan a xente aborrecer a política. Non é unha cousa de tela que dignificar, como vostedes decían, apoiando isto. Non. É que eu creo que estas actuacións de saqueo das arcas municipais é o que fai que a xente se aburra da política, se aburra dos políticos e que, polo tanto, haxa esa desafección respecto que é o día a día e o mundo da política. Polo tanto, é moi difícil, insisto, moi difícil que estas cifras que vostedes teñen algún día cheguen a xustificar e que, polo tanto, eu pídolles só unha reflexión en clave política. Pensen como xente como vostedes, que van cobrar en política o que non cobran nin de perto, nin de lonxe, perdón, no que era o seu día a día, como van xustificar isto. Moitas gracias. Señor Santalla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. A verdade é que eu quixera neste debate, que creo que é quizás o debate máis importante do que temos que dar, porque ademais, obviamente, falamos de fondos públicos, falamos de cartos públicos, e isto, pois, hai que reconocerlle que vostede con esta proposta deixou o pobo de Lalín conmocionado. Iso pode asegurar, porque eu, igual que vostede onte falou con 3, eu falei con máis de 3, e a xente é que en Lalín non fala de outra cousa. É que non hai precedente, porque usted quere incluso aludir ao gobernadantes. Eu, mire, seguramente nos debates que vamos a ter, en moitas ocasións, eu vou dicir que usted usa a mentira de forma permanente porque cree na mentira. E eu non vou a mentirlle. Eu vou dicirlle a realidade e intento trasladarlle a realidade en estes momentos da maioría do pobo de Lalín, porque tamén lle quero trasladar a realidade de moitos votantes do PP que están estupefactos de como se poden usar os fondos públicos
en pagar salarios, en pagar favores a todo Dios, que é verdad que traballaron moito, hai que reconocerlo, pero mire, vostede reconocerá comigo que estas eleccións ganounas raspadiño, E se fora un estudiante, diríalle que ese raspadiño, ese aprobado ganouno copiando. Sabe por que yo digo? Porque, mire, eu quero apelar moitas veces esta media cara súa, unha media cara na que nunca di a verdade. Donde vostede, aparte de falar máis dos seus contrincantes que están aquí, donde vostede di no seu programa electoral que iba a facer un vilipendio dos fondos públicos como está facendo? É que, se quere, podemos mirar o libro e a ver onde o di, porque usted sabe perfectamente que se eu dixera ou se asomara a cabeza con este tema, a usted non o iban a votar. Porque, efectivamente, pódese formar un goberno sin malgastar os fondos públicos das veciñas e dos veciños de Lalín. E non se compara usted co anterior goberno, Primeiro, porque é mentir. E segundo, porque, comparado co que usted fai, o anterior goberno era unha ONG. Directamente cos salarios. É dicir, é que vemos aquí cousas, sinceramente, insultantes. E teremos que repetilo moitas veces. É dicir, se vostedes non están a favor de subir os salarios ás traballadoras e os traballadores, como poden poñer salarios de altos directivos, por supuesto? Como poden poñer a un asesor que a súa dedicación na vida foi só dedicarse á política? Home, non sei se fixo un curso acelerado para acadar o grupo 1 de funcionariado, pero con un salario de preto de 2.000 ou 2.500 euros mensuales por 14 pagas. É dicir, pero como vostedes nos queren convencer de que non apoyemos, é dicir, de que non nos levantemos desta sala siquiera por falar deste tipo de salarios? É que isto para nós, os que pensamos que a política é tamén vocacional, señor Crespo, é tamén vocacional, non ten por que ser exclusivamente pagada con fondos de alta dirección. Ten que ser pagada, non cabe a menos dúda, pero ten que ser pagada de forma normal, sobre todo porque estamos no exemplo estamos no tempo de darlle tamén exemplo a xente desde a política. Non chegar á política e entrar a saco permanentemente con salarios, en este caso, indignos. Pois é verdade, nós tiñamos un cálculo feito de gasto de 326.000 euros e resulta que o gasto ainda se aumenta de forma sustancial. Aquí, señor Crespo, o goberno que isto fixo cobra todo Dios. Cobra todo Dios. Esa é a absoluta realidade. Por lo tanto, usted tamén está a tempo a rectificar, está a tempo a dar marcha atrás. E mire, é posible incluso que este, tal como lo está explicando, cumplindo unha ilegalidade. Como pode vender a este pleno un medio sueldo por 2.000 e pico de euros, de 4 horas? Está seguro que iso é legal? 4 horas por 2.000 e pico euros, é dicir, e ademais asesorado bueno, os asesores serán seus ou serán con dous asesores, un de 34.000 euros, outro de 38 e pico mil euros. É dicir, isto, señor Crespo, vai ter que explicalo, pero eu tamén lle digo, se vostede non o retira que está a tempo, nós imollo recordar en todos os plenos. E imollo recordar porque, ademais, que usted dixo que iba a cambiar moito na vida, neste aspecto, minteulle a xente, engañouna, non lle dixo a verdade, porque eu, volvo a insistir, moita xente do PP me chamou para decirme que o que usted estaba facendo, en este caso, era un auténtico vilipendio. Moitas gracias, señor Santalla. Como era? Un vilipendio? Vilipendio... Cambio de dicionario. Vai ao dicionario. Hai unha cousa... San Google tenlle aí unha cousa, de vez en cando vai, porque dixo 20 veces vilipendio. Que eu sepa, vilipendio non. Hombre, sí, claro, hombre, é que vamos a ver, é que está ben, vilipendio. Sí, estamos ben, claro que estamos ben. Señora Varela, ten a palabra. Ten a palabra, sí. Entendo perfectamente. Non se preocupe. Bueno, pois no que se recolle no punto 5, vou empezar desgranando 5 e despois a continuación xa o 6.
o custe dos políticos a este pobo son 195.175. Vou falar de cantidades aproximadas, que ya hai que incrementar o 37% da Seguridade Social, que iso tamén vai a cargo do Concello. É dicir, incrementen ya isto 72.214, ímonos a 267.389. En cifras, volvo a repetir, aproximadas. É dicir, que nos totaliza nos 4 anos en torno a 1.100.000 euros. Entón, criticaban o salario, botaron todo o tempo criticando do noso compañeiro de goberno Nico. Podo estar de acordo ou non estar de acordo, ou que usted queira, pero que van e poñen exactamente o mismo á nova tenente alcalde. Polo que respecta ao salario de César e Begoña, non sei se alguén se parou a facer un simple cálculo e colle os 37.222 que se lle asignan, o divide entre 14 pagas e sale un bruto de 2.658,71 euros brutos, que dependendo das circunstancias persoais que teña cada un, vanlle ter que aplicar unha retención, pero, bueno, van a estar en torno aos 2.000 euros netos. Se eu estou totalmente de acordo que unha persoa que traballa ten que cobrar. Totalmente de acordo. Pero a min gustaríame que abriran a ventana do Concello e miraran os salarios que hai en Lalín. Entonces, aí poderíamos falar de dignidade e de moitas outras cousas. En canto á dedicación parcial deste caso do concelleiro do rural, a min, vamos, xa me afecta directamente ao grupo do que formo parte, vamos, de darlle unha dedicación parcial polo que o meu compañeiro Medela cobrou unha total. É dicir, a única diferencia son 700 euros ao ano. Esa é a diferencia que hai. É dicir, vai rondar cunha dedicación parcial o que dixeron xa anteriormente os meus compañeros, os voceiros da oposición. En torno, eso, aos 1.500 e pico, 1.600. Será o que se leva á súa casa despois de deducirlle as cotización por contingencias comuns, a tributación ao IRPF, xa facéndolle unha retención do 25 a estes salarios. No caso do concejal, que ainda por riba me nombren 2 asesores, a min hasta me parecería mal, porque creo que Pepe non necesita ningún asesor. É a miña humilde opinión, pero, bueno, que lle nombren 2 redonda máis neste custo. Entonces, cobrar do patronato. Eu dixeno antes e sigo mantendo. Alguén que ten interés por organizar cousas non o teñen que mover os cartos. De feito, aquí en Lalín hai moitísima xente que se pon ao frente de moitas asociacións sin ánimo de lucro e nos dá un exemplo de organizar eventos e traer cousas a Lalín. É dicir, hai moitos integrantes das asociacións que non se levan nin un solo céntimo á súa casa, pero sí que organizan moitas cousas para que a xente veña a Lalín, de todo tipo, ben sea desde o ámbito da cultura, ben sea desde o ámbito de facer unha andaina, ben sea desde o ámbito do comercio, é dicir, asociacións que nos darían auténticos exemplos. En canto ao que decían vostedes polo que se cobraba fai 4 anos, que viña ben recollido aquí no pleno, que vostede, porque eu sí que me lín a acta de Constitución, xa yo demostrei antes e volvo yo demostrar agora, do 2015, usted criticaba a asignación que se lle daba a asistencia ao pleno. Entón, usted sigue a mantendo, para que vexa que eu sí que me leo todos os puntos e comas de todas as cousas. Entonces, eu estou de acordo con esa asignación, vaya dito por diante, porque senón estábamos, eu non tiña adicación, era o que cobraba, estábamos nun goberno en maioría, faltaba, vamos, que o propuxera para que os meus compañeiros o aceptaran. E non se fixo. Co cal demostramos que sí que estamos de acordo con esa asignación, pero o que usted criticaba fai 4 anos, agora non o mantén. O que ven a decir que ten diferente raseiro de medir. Polo que se refiere aos costos de postos de confianza, 132.400 en cantidades e cifras aproximadas. Incrementamos o 37, en torno aos 50.000 euros. 181.388, número arriba, número abaixo, que vai supoñer, vamos, eso, o erario público e o costo dos postos de confianza
porque estes postos de confianza van a rondar en torno aos 725.500 e pico euros. Sumamos os gastos políticos e ímonos en torno a 2 millóns de euros, señores. 2 millóns de euros de coste de políticos e asesores. 1.800.000 e pico euros. Que vai haber subidas de salario, vai haber IPCs, vai haber trienios, vai haber cousas, e iso vai incrementar, entón imos estar aí nesa cifra. A min pareceme unha falta de respeto aos larinenses. Díxeno antes, pareceme ben cobrar, porque unha persoa que se dedica a isto e que renuncia ao seu posto de traballo ten que cobrar. Pero a política non se dignifica con eso. A política dignificaríase cando deixaran de aparecer políticos nos medios de comunicación por tramas e por cousas desas. Eso sería dignificar a política. De todas formas, nos asesores, e decío antes Paco, eu fago tamén súas as miñas palabras, porque tamén o dixen, e non me doi en prendas en reconocelo, que Antonio ten moi merecida esa dedicación polo que traballou durante estes 4 anos, porque eu que intentei vir todos os días, Antonio sempre estaba no Concello. Pero sí que me chama a atención que usted, nun vídeo no que o señor entrevistador era Román Rodríguez, decía que lle doía moitísimo desprenderse de Antonio Rodríguez. Entonces, o que fixo foi facer unha falsa renovación de lista e metelo pola porta de atrás. É dicir, non sei se isto aos seus votantes lle gustará. Entendo que a política é desgaste, que teña que ter salarios, e son a primeira que o recoñezo, pero non uns salarios desorbitados. O que entra en política ten que ter vocación de servicio público, non ten que ter vocación de enriquecerse. E tampouco pódese usar a política como unha porta traseira para pagar favores. Eso teño cada vez máis claro. Vale, favores políticos. Apúntame aquí, Rafa, para que o diga. De toda, quero, eu como tamén levei un departamento no que se elaboran as nóminas, tamén, cando nós queríamos dar de alta a brigada, había unha técnica que nos decía que esperáramos sempre o día 1, porque senón o que facíamos era cargar de máis traballo o xa saturado departamento. Entonces, moitas veces eu intentaba justificar que, claro, así dabanse de alta ou se podíalos mandar a facer o reconocimiento médico. Entón, era un día que xa ibas adiando, pero tamén, como traballadora que intentas buscar, pois eso, dis, bueno, pois ten razón. Por 3 días fais unha nómina, non ten sentido. Pois eso, señores, estánlle obligando a unha traballadora por 3 días a facer unha nómina. Nos informes do señor interventor din que ten que haber unha modificación de crédito. Non a van a traer aquí ao pleno, que se foran tan valentes e tan seguros do que fixeron, farían unha modificación de crédito e traerían ao pleno. Vánola meter pola porta de atrás, señores ciudadanos, para non ter que verse outra vez neste debate, porque poden facer unha transferencia interna, entonces o que fan é, pois quedan vacantes de persoal, esas vacantes de persoal, os cartos que tiñan esas vacantes, cóllenos e transfírenos a pagar grupos políticos. Probablemente sea o que fagan, pero cada un alá. Nos esas vacantes, porque como no pleno nos tiñan asfixiados e encorsetados, utilizábamos para atender as necesidades dos veciños, señores. Aí está a diferencia a hora de facer política. Terminou. Sí. Ben, eu creo que xa lles dixen no punto 3 que xa lle dixen que había dado suficientes explicacións. E vou abondar no mesmo. E vou falar para os 3 en xeral e despois para cada un. Señor Vilariño, un goberno de coalición normalmente sae máis caro que un goberno de un único partido. Non teña dúbida. O que pasa é que a carestía non é como vostedes din. A carestía para un pobo depende do rendemento, señor Vilariño.
Vostede pode cobrar 1.000 euros e ser máis caro que eu cobrando 2.000. Sabe por qué? E cando digo vostede non estou personalizando. Quero dicir que unha persoa... Perdón, por favor. Despois vou dar outro turno de intervención. Unha persoa pode cobrar 1.000 euros e ser infinitamente máis cara que unha que cobra 2.000. Depende do rendemento. E cando digo que un goberno de coalición normalmente é máis caro que un goberno que non é de coalición, normalmente é así. E nós imos demostrar que é así. Sabe por qué? Porque cando termine esta legislatura, este mandato, vamos poñer encima da mesa o que cobramos nós e o que cobrabades vós, certificado polo señor interventor. E ao lado vamos poñer o conseguido por vós e o conseguido por nós. E que os veciños vexan ese balance. E que os veciños vexan ese balance. E iso é o que realmente quero defender eu. E o señor Vilariño, home, os calificativos que vostede fai creo que son impropios. Eu sei que vimos dun período tenso. E pola miña parte non lle vou responder o que me pido o corpo responderlle. Precisamente porque quero predicar co exemplo. Así que non vou responder a esas provocacións dos calificativos que nos pon o grupo de goberno. Eu asegurolle, señor Vilariño, que cando fixei as persoas que compoñen a miña lista, en ningún momento, o que pasa co que eu diga a vostedes non lle vai valer, en ningún momento lle dixen nin en que posto iban ir hasta que nos aproximamos ao final, nin a delegación que iban levar, aínda que por razóns obvias, obviamente, eu non ficho a unha persoa dun sector para levar outro, eu non lle dixen que competencias iban levar e non lle dixen a ningún, absolutamente a ningún, se iba a ter dedicación exclusiva ou non. Como intenta vostede demostrar aquí, erradamente, desde o meu punto de vista, de que eu convencín a algúns que van na miña lista porque lles ofrecín sueldos. Mire, é totalmente falso. É totalmente falso, e aínda que é a miña palabra contra a súa, home, aquí eu creo que nos conocemos todos, polo tanto, pois pode preguntar naquelas fontes que considere oportunas. Eu asegurolle que ningún dos que teñen dedicación exclusiva sabían que iban ter dedicación exclusiva. Ninguna. E máis, non o sabía nin eu. Porque desde que ganamos é cando me puxen a fazer o goberno. Sabe por qué? Porque a diferencia de vostedes, que se estaban repartindo a piel do oso antes de cazala, eu non tiña claro de cazar o oso. Non o tiña nada claro. Non é ningún secreto. Polo tanto, como non tiña nada claro, eu non repartín nada. Empecé a repartir despois. Así que, miren, vostede diga o que queira. Eu asegurolles que toda a xente que veu na nosa lista foi porque quixo. Así traballamos como leóns. Todos. Sabe por qué? Porque queríamos ganar. Queríamos ganar e traballamos como leóns todos. Tantos que teñen indicación como os que non. Se hai dous concelleiros, se hai dous asesores que figuran para o rural, non é exactamente así. O que pasa é que firmei o decreto e unha vez firmado o decreto despois non o podía cambiar. Pero os dous concelleiros, os dous ex-concelleiros que son asesores, un é para o Departamento de Obras, por a experiencia que ten, e outro é para o Departamento de Rural. Non son os dous para o rural. Aínda que para nós o rural vai a ser unha prioridade. Pero nós imos demostralo, non dicilo. Ustedes dixeron hai 4 anos que o rural para ustedes era unha prioridade. O que fixeron o rural está aí para ver. Nós dicimos que o rural para nós é unha prioridade. E vamos a demostralo. O millón non damos demostrado e despois botaránlo na cara a vostedes. Pero que sepan que os dous asesores non son para o rural. Para o rural é Pepe Iglesias e Antonio Rodríguez é para obras. E mira unha cousa, é perfectamente legítimo. Eu nunca dixen que non iba a coller a ningún ex-concelleiro para asesor. Pepe Iglesias era meu asesor, foi concelleiro do rural e era meu asesor do ano 11 ou ano 15. Foi asesor meu. Non é ningún segredo. Xa había sido concelleiro. Por tanto, non miren as cousas ao final. E remato co señor Vilariño
dicíndolle que vexo que ven moi cargado con moito ardor guerrero para facer oposición. Ten todo o dereito do mundo. Eu, a máis, pareceme ben que así sexa. Mire, o Bloque, se algo non nos pode dar leccións ao Partido Popular, a agrupación a que vostede pertence, é do máis sectario que hai. É o partido máis dogmático que hai. Son ustedes profundamente religiosos, pero non no sentido... Son vostedes profundamente religiosos, pero non no sentido católico, apostólico ou de religión da palabra, senón de dogmatismo. Vostedes teñen a súa religión e todo o que non entra nesa religión é un infiel que hai que condenalo ao profundo das tinieblas e ao profundo dos infernos. Ese é o que é o Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, que vostedes que exixían andar co carné na boca no bipartito para casi todo. E pode negarme, pero eu sei xente que foi a notarse a Seaga e víspera fixo o carné do Bloque. E fixo o carné do Bloque para ir ali para dicir, son dos vosos. Eso pasou no bipartito. Tamén lle pasaron a rebarbadora despois, Solo tuveron 4 anos, como tiveron aquí. Por tanto, mire, eu entendo que vostede este molesto. Concho, era un concelleiro dos fortes deste mandato e perdeu o seu estatus. Eu entendo, pero eu sei que vostede iba a poñer sueldo desta vez se tuvera oportunidade, tanto ou máis como a outros. Seguro, non teño dúda ninguna. Sería máis que a Begoña ou menos, non o sei. Sería máis que a César ou menos, non o sei. O que sei é que estou convencido que se vostede volvera repetir de concelleiro para este goberno, iba a cobrar máis que cobra no seu posto de traballo. Non teño ninguna dúbida. Vostede pode negalo. Eu non podo mostrar. Adeus, gracias. Pero eu estoulle completamente seguro. Así que, mire, de partido dogmático, de partido que mima os seus, de partido que colle os seus e os respeta hasta o punto de convertilos en auténticos baluartes da causa, non me pode dar clase ao Partido Popular. O Bloque é o que ten esa eiva. E en Galicia sabémolo todos. Señor Santalla, como doi perder? Vostede que iba para alcalde e que era o alcalde impéctore, porque iba a sacar 7 concelleiros e a cuña 2. Que mala leche que se lle torcera o conto. Ás veces fiarse das enquisas é malo. Eu fiei-me hai 4 anos. E así me foi. E así me foi. Eu sei que vostede, o señor Villariño, ten que estar molesto e ten que lambrer as súas fridas por razóns obvias, e vostede tamén, porque vostede cantaba no pap. Pero sabe que a diferencia, por exemplo, que vostede que iba para alcalde e máis eu? Que eu xugueime toda unha carta. E vostede deixou os hueviños no niño o quente. Eu renunciei a todo. Exclusivamente la lín. Vostede deixou os huevos ben colocados no niño en Madrid. Vostede deixou os huevos ben colocados no niño na cooperativa. E renunciou a unha historia que a Secretaría Comarcal é como se eu renuncio a ir xugar ao Chichimonis ali a Carragoso. Igual. A xente, señor Santalla, a xente non se engana afortunadamente. Por lo tanto, saben quen se xoga de verdad, e eu xugueima. Podía perder, Non lle faltou tanto. Eu xugueima a unha carta e ganei. E vostede non fixo o que eu fixen. Por lo tanto, non me queira dar leccións de que eu engaño aos larinenses. Non. Mire, eu non dixen que non iba a cobrar. Non dixen que iba a ter unha dedicación exclusiva. É máis. Fíxese vostede, que minte é vostede. Eu dixen públicamente en máis de unha ocasión que fora un erro profundo ter 2 dedicacións exclusivas na máis. No último mandato meu. Dixen que fora un erro meu. Non é que por eso perder as eleccións. Perdín a maioría absoluta por outras cousas. Pero por eso tamén. Entón, que vostede me queira dar leccións de moralidade a min, dicíndome que eu engaño a xente, home, ten todo o dereito do mundo a dicilo, pero vostede a máis eu sabemos que minte. Pero que minte a vostede, non eu. Eu non engaño. Que ocorre? Co mellor, algún que me votou, pois algunhas cousas das que fago non lle gusto. Pero mire, parece perfectamente normal. E que di vostede que algúns do Partido Popular falaron con vostede.
Desconfíe de que esa xente sea do Partido Popular. Digo eu, Desconfíe. Desconfíe porque vostede tuvo na súa casa que sí que era do Partido Popular máis que a min, e tuvo na súa casa máis que a min. Gerinaldo, en paz descanse. Seu sogro. Era do Partido Popular máis que a min. Viña xa da época de Cuiña, e se quería o partido tanto ou máis que a min. E, por tanto, desconfíe de que algún do Partido Popular que o chamara para eso. Eu tamén lle podía dicir aquí que algún do PSOE me chamaron para tamén darlle caña a vostede e tamén para decirme de eibar súas. Obviamente non as vou a utilizar, porque se eu quero ser o primeiro, teño que dar exemplo. Así que ensáñense conmigo. Póñanse como queiran. Non me van sacar das casillas. Aseguro. Outra cousa que eu son como son, e ás veces pois teña algún exabrupto máis que outros, pero salvo eso, aseguro que non me van sacar das casillas. Digan o que queiran, ala vostedes. Eu, cando me conveña, xa me defenderei. Mentres tanto, asegúrolle que nós facemos o mellor que podemos e queremos para levar a cabo este goberno, para levar a cabo un bo goberno. Señora Varela, é o que nos faltaba, que vostede meta nos nosos sueldos a cota de patronal. Pero a quen pretenden gañar? Vai ao Concello de Lugo e meta a cota de patronal e máis o que van cobrar, entón igual aquilo parece que levan a mitad do presuposto para casa. Pero por que se pode facer tanta demagoxia? Ten dereito a facela. Pero, por favor, aquí estamos falando, mire, a xente cando fala na rúa, normalmente fala de sueldo neto. E aquí sempre estamos falando de sueldo bruto, que hai unha diferencia sustancial. E a xente, por culpa nosa dos políticos de mesturar o líquido co bruto, moitas veces ocurre que hai unha crítica injustificada. Xa lo faltaba que ahora a maiores houbera que meter no sueldo a cuota patronal. É o que nos faltaba. E logo sumar o sueldo de 4 anos é porque non suma os meus gobernos de 25 anos, que dalle sale máis número, Collo os meus 25 anos, máis os 4 que van vir, metos todos nunha batidora, refundos, e diga que o goberno de Pepe Crespo levaron pa casa tantos miles de euros. Vai salir unha cantidad de xeitos, Agora ben, sexa lóxica e mire o que é a realidade. Non é o mesmo gobernar 4 anos que gobernar 25, e non é o mesmo. Eu xa dixen que gobernei xa con 5 concejalías, con 5 concellarías con dedicación exclusiva e con 3 asesores. 2 para prensa e un máis. Gobernei outras veces xa aquí, E gobernei, e asegurolle que non perdín por eso. Por lo tanto, miren, eu non lle vou entrar para terminar en que deixaron esta casa manga por hombro, non no económico, sino no funcionamento. Ustedes son responsables do caos que hai aquí. Mire, unha interventora, a que eu non vou ser quen a defenda, fixo un informe por escrito, dicindo que esta casa era un caos, por escrito, que esta casa era un caos. Eu, cando esa interventora fixo un informe por escrito, dicindo que era un caos, teño que recoñecer que no meu foro interno cheguei a pensar que estaba exagerando. Doume conta de que non exageraba nadiña. Non exageraba nadiña. Porque este é un caos de funcionamento. Mira, aquí teñen uns cuellos de botella que para atascalos ímonos ver negros. Porque non hai persoal suficiente que xa non había connosco e ustedes que fixeron en 4 anos por ese persoal. E que aquí hai unha serie de departamentos que están infradotados de persoal. Hai uns departamentos que están infradotados de persoal. E miren unha cousa. Aquí, cando vas polos distintos departamentos e ves que en emprego tiñan ustedes unha subvención suculenta. 424.000 euros que podían haber gastado na formación de xóvenes ata 29 anos. Nos dixémoslle que estaban facendo con ese plan. Agora hai que certificalo. Sabe canto podemos certificar? Estaban onte con eles cos papeles. Podemos justificar 31.000 euros. Iso é caótico. O sea, ustedes denenlle unha subvención ao Estado de 242.724 euros e agora que se acaba o programa damos justificado
31.412 euros. 31.412 euros. É dicir, que non son solo nese programa perderon de investir 393.312 euros. Nós non queremos que nos pase eso, señora Varela, non queremos que nos pase eso. Por eso, asegúrolle que os concelleiros van traballar, decía Cafiero, un que iba para gobernador da Argentina. Eu nunca había ido a Argentina. E alá nos levou o hermanamento con Chascomús Pepe Cuiña. E fomos moitos concelleiros e moitos diputados provinciais. E nese hermanamento con Chascomús había campaña electoral por ali, por Argentina. E dixo, cocho, vou ir a un meeting dos argentinos, xa non me acordo que partido era, só sei que o susodito chamábase Cafiero, que iba para candidato a gobernador da provincia de Bos Aires. E este candidato, no seu meeting que eu fun ver ali a un pueblo que se chamaba Almirante Brown, dicía, y trabajaremos las 24 horas del día y se hace falta de noche. ¿Ben? Por nós, quería dicir o señor, non que o día tiña máis de 24 horas, senón que vai traballar moito. Nós imos traballar as 24 horas do día, aseguro yo. E para iso significa que con pouco persoal e con pouco... Eu non quero que me pase eso. Eu non quero que nos dé unha subvención de 400.000 euros e ter que devolver 390. Non quero que me pase eso. Porque eses cartos podían quedar no peto de xóvenes aquí. Sabe que pasa? Hai que mover o cu e hai que ir buscar eses xóvenes. E movelos e incentivalos para que se presenten a eso e para que fagan eses cursos. Hai que moverse. Hai que moverse. E iso dá traballo. Pero vai incluído no soldo. E mira unha cousa. De todos os que criticaron daqui, o de Maripaz e o meu non se atreveu moito a criticalo. Bueno, o de Maripaz porque eu dixen que o de Nico era alto. Sí, dixeno. Bueno, dixeno. Non o nego. Eu seguro que Maripaz vai traballar tanto como Nico ou máis. Isto de emprego era de Nico, A Paz non lle vai pasar isto. Non vai ter que devolver 390.000 euros de 424. Aseguro. Perdón, ahora vai ser a culpa dun funcionario. Ahora vai ser a culpa dun funcionario. Pois lévano dúas persoas. No, lévano dúas persoas. Ben, cando vostedes falen do sueldo, meu e de Paripaz non o critican moito, e querense ensañar con Begoña, que é unha magnífica profesional, e que vai dar moito que falar, aseguro yo, espero que pa ben, neste concello, nestas terras, porque ademais creo que realmente pode valer para a política, estou convencido. Puxena de número 2 porque creo que ten aptitudes. Claro, do pouco que conocía. Ahora ten que demostralo. Pero ela era unha boa profesional e estaba cobrando. E vostedes critícana sin saber o que estaba cobrando. Critícana sin saber o que estaba cobrando na súa vida civil. Civil sigue sendo ahora, vamos, na súa vida profesional. Critícana, injustamente. E critican a César sin saber o que facía da súa empresa. Porque vostedes dan por sentado que serían malos profesionais. Eu fichei a vos profesionais, moi vos profesionais. E logo xa, o último, e iso sí que é tremendamente injusto, critican a Pepe Primo porque leva unha media dedicación que é máis con a media dedicación da que tiñan ustedes. Mire, Pepe Primo pon aí, ten unha empresa, traballa nunha empresa, e non a quere deixar porque ao mellor dentro de 4 anos non hai política. Sabemos do efímero que pode ser isto. Entón non a pode deixar. E eu non quero que a deixe, porque senón non lle pediría. E por eso puxemos a media dedicación. E inda que aí no decreto pon, porque según nos dixeron os técnicos tiña que poñer así, media dedicación, non é media dedicación. É unha dedicación super completa. Que ocorre? Que ali figura 20 horas. Mire, Pepe Primo non vai facer 20 horas a semana. Se quere, comprometémonos a que cando haxa un aparato de fichar, que por certo, teño un aparato de fichar que leva máis dun ano sin funcionar. Eu ainda fun poñer ali a huella, e ainda me reconoce. Oiga, que levo 4 anos fora desto. Hombre, non teña dúbida ninguna. Sí, deixar unha modificación de crédito. Pero isto, Teresa, leva sin funcionar ano e pico. Ano e pico. Que eu non o sabía, porque a mí nunca mo dixeron. E máis, voulle dicir que meteu ali a huella para reconocer Inma Vilariño, que leva 4 anos fora, e ainda lle reconoceu. Ainda fichou Inma Vilariño sin habela dada de alto. A ver, eso habrá que facelo. A mí se me pasa eso, eu collo por urgencia, e ainda que o interventor me poña un reparo, como poñerá, eu contrato un equipo e mando vila e instalo, porque iso é prioritario.
E despois que me poño o reparo que queira. Ponmo e eu traigo a pleno e digo, señores, eu non vou esperar sin fichar a xente do Concello. Iso é estar manga por ombro, porque ustedes sabían hai un ano e pico que non se vale para fichar. Non vale para fichar. E como non ficha, quen ficha? Ninguén. Pois non ficha ninguén nesta casa. É certo que van poñer ali o dedo, E quero pensar que somos profesionais e que non minten. Pero que o aparato non conta tamén é certo. Eu asegurolle que non sei como está iso ahora mesmo. Pero xe cando puxen ali o meu dedo e me reconoceu a huella. Coite. Eu tomei a determinación de que ao acabar este pleno vou falar co interventor e eu vou mandar poñer un cacharro. Como se eu teño que pagar eu. Pero vou traer un cacharro novo para que a xente fiche. E depois o interventor poñeramos eu reparo. Eu que manda a legalidade. El poñeramos un reparo dicindo que contratei dunha maneira atípica. Van, de acordo, moi ben, pois traíron ao pleno, que xa sabedes que o traían vostedes tamén. Por certo, xa lles auguro que nos vindeiros plenos van vir metralla e metralla da ustedes, Van vir metralla e metralla porque a mí dixo o señor Cuña, e quero pensar que el dicía a verdad, que habría sobre 500.000 euros de facturas sin tal. Desas facturas, primeiro que hai moito máis, pero desas facturas que hai, que empezaron a chegar, a máis chegaron, un día pensamos que pasaba, que viña un tsunami por aquí abaixo, porque cambiou de goberno, pensamos que iban pagar, tranquilos, que ímoslle pagar a todos. Virán aquí a pleno, pero ímoslle pagar a todos. E desde logo hai bastantes cartos. E moitas desas facturas van vir con reparo aquí ao pleno. Pero eu prefiero que veñan con replana que funcione o servicio. Eu aquí criticaba yo. E vostedes van mo criticar a min. Pero hai que gobernar. Moi ben, o mal que me sabe, polo ben que me fai. Moi ben, pois eu aseguro que o cacharro, mañá vou mirar que empresa, non sei como teñen vostedes eso, a ver que empresas se presentaron, e se non hai tempo, dame exactamente igual. Eu vou poñer un cacharro de fichar, dunha maneira ou outra, o antes posible, non digo mañá. Eu mañá vou no exixir, despois será o antes posible. Entón será co ordenador, será como sexa, pero o cacharro vai funcionar. Entón, sepan vostedes que nós non queremos que ocurra eso. Non queremos que ocurra en deportes, que nos deixaron ali un campo minado pola concelleira que aquí se senta hoxe. As vacacións firmadas as dunhas sí e as outras non. Por qué? Non son todos iguales? Que pasa? Ben, mire, quero lle dicir de que, mire, que hai que ter, cando hai pouco persoal, sabe que pasa? Contrátanse asesores. A Diputación de Pontevedra ten un feixe de asesores. Un feixe de asesores. E nós temos que ter asesores para poder funcionar. Chegamos aquí, Feiradez é o día, é o fin de semana que ven, e non había desiniciado o expediente. Nós deixámoslo hai 4 anos montado. E iso é o que queremos facer co persoal. Por eso non se preocupen que o sueldo que van levar os concelleiros e os asesores, eu dou a miña palabra de honor, de que o van a merecer con creces. E o señor Pepe Primo, que figura por orden, por imperativo legal, que pon ali 20 horas, o señor Pepe Primo vai vir aquí ás 8 da mañá e vai marchar ás 3 como mínimo. Vai facer a xornada completa cobrando eso. É certo que cobra máis con a medida de dedicación? Probablemente, pero é que vai facer unha declaración, unha dedicación real, íntegra, como calquera outro, e con menos soldo. Así que tranquilos, vostedes estén tranquilos, que se algún concellero con dedicación, ou eu mesmo, lles parece que cobramos moito, nós non temos inconveniente en enseñar a nómina, é dicir, este é o que cobro, e aquí está unha copia da nómina, este é o que fago. Así que faremos o posible por estar á altura o antes posible, para que non haxa os plenos tan largos como este. Se é posible, como digo, no próximo traerémolo, e asegurolles, remato dicindo o que dixen antes. Nós non engañamos a ninguén. Nós non dixemos que non íbamos cobrar. Nós necesitamos para funcionar o que eu estimo como entrenador dun equipo que debe funcionar. É un equipo por ficha a xente. Bueno, pois eu teño que traballar con concelleiros, son xogadores, como a xogadores de fútbol, e a min tócame poñelos nun sitio ou noutro. Iso sí, fago a función tamén un pouco de presidente do club, porque a hora de poñer as dedicacións, os emolumentos de cada un, pois faleino con eles. Por lo tanto, fago un pouco de presidente de club e de entrenador.
e xa lle digo que nós imos demostrar que este goberno vai facer as cousas tan ben, ou así o espero, que vamos a demostrar que o que cobremos ímolo merecer con creces. E ao final dos 4 anos vai quedar demostrado que este foi un goberno barato, desde logo, se non barato, moito máis barato que o do cuatripartito. Moitas gracias. Queren outro turno de intervención ou votamos? Eu sí, por alusións. Moi ben. Porque se Entón, dirigeu a min en certos vale, puntos... No, ningún problema, pero tranquila que lle vou dar, non hai ningún problema. Eu digo se queren por alusións. Señor Vilariño, ten a palabra. Bueno, acabo de ver que xustifican nas redes que ten todo este desmadre de adicacións porque se atoparon cun concello... Espere, que non... Nunha situación caótica. Topamos o concello nunha situación caótica e precisamos un equipo reforzado para que recupere a normalidade. Moitas gracias por retuiteo, se quere, ou comparto. Non o descarto, non o descarto que a tarde o faga, pero, mire, a cuestión é a seguinte, non xustifique algo que non é certo, porque, desde logo, eu lle podo asegurar que este goberno, e cada un temos as nosas visións, e seguramente cada un defendemos o que máis nos toca de perto, pois é a cuestión de, evidentemente, traballo por traballo non foi, non? E, polo tanto, falar de que este goberno, que en termos económicos saneou as arcas municipais, por eso vostedes agora non o creen e por eso están tan contentos pensando nos 4 anos que veñen por diante unha situación moi difícil a que había aquí anteriormente, pois desde logo non xustifique, diga a verdad, pero desde logo non xustifique nunha situación irreal como vostedes están dicindo, non? Mire, os gobernos de coalición haberá de todo. Eu non perdo un segundo da miña vida en comparar gobernos de coalición co de vostede, pero dubido que haxa moitos gobernos da nosa categoría que saian máis caros co que estamos falando neste momento, non? E claro, e di vostede, pode cobrar 1.000 euros e ser máis cara con que cobre 2.000 euros, claro, efectivamente, pois non o discuto, pero normal é co que cobra menos de 2.000 euros, non necesite 3.000 euros ou máis de 3.000 euros para facer un traballo digno, porque entendemos que como está, a máis eu creo que hai que deixar de facer demagoxia co tema dos salarios, pero como desde logo non podemos ter unha elite como vostedes hoxe van a aprobar aquí con os salarios que non existen neste concello e despois ter a imensa maioría dos veciños e veciñas de Lalín con os salarios que en ningún momento son acordes cos que vostedes, e insisto nesa elite que hoxe aquí se vai aprobar de salarios, dá igual que traballen pouco, que traballen moito, non se xustifica. E lles fala alguén que traballou moito. E ligar traballo a salario é unha auténtica falacia. E ligar condicións de traballo, para poder levar adiante ese traballo, podo concordar, pero desde logo que ese traballo teña que ir ligado a uns salarios totalmente desproporcionados non lle compro en ningún momento. Penso que é un moi mal e triste exemplo para os veciños e veciñas de Lalín. A min permítanme que eu sempre defendín que a política non podía ser algo que tivera esa limitación para os que exercen a función pública. E moitas veces sí que vemos que eso, non? Que ou eres funcionario ou non te podes polo teu traballo dedicar á política. Agora, dai a que haxa xente que entra aquí, deixa os seus traballos e mete 3.000 e algo euros de salario, dista unha auténtica esa realidade que vostedes queren defender. Dista moitísimo de ser o exemplo a seguir. Hai unha cuestión, claro, a maiores, din, claro, e co tema dos decretos está mal, non son dous de medio rural, ora resulta que un é pobres, non se entenderán que teñamos que comentar pola documentación oficial que temos e polo que vostedes dan os medios, non? Ou se temos esa nova versión.
Pero mire, se alguén ten a súa empresa, pois en que momento é compatible ter a súa empresa con facer unha actividade política? En ningún momento. E desde logo justificar 20 horas, porque quen lle obligou a poñer eso de adicación parcial? Supoño que ninguén. Parcial. Sí, pero quen lle obligou? Ten que ser parcial para que puidas, se tes dedicación exclusiva non podes ter outra actividade. Claro, entón o negocio é padre, claro. O negocio é padre. Eu manteño a miña actividade empresarial e cobro... Pero claro, é que eu entendín de sobra, por eso. Claro, entón, eu manteño a miña actividade empresarial e cobro unha dedicación completa. Non se pode xogar as dúas cousas. Claro, non se pode xogar as dúas cousas. Entón, e se se pode xogar, que eu non digo que non, cuidado, pero digo, non me poña vostede esa cortina de fume de que é parcial. Diga a verdade e defenda a verdade. Porque, a ver, explíquenlle a xente de la Lalín, insisto, que 1.600 euros son 20 horas semanais. É que vostedes son os campeóns do mambo. Claro, son os campeóns do mambo. Pero claro, eso sí, despois vostedes defenden que os salarios da cidadanía que non se pasen de 900 euros, verdad? Que é un escándalo, vamos baixar o salario mínimo. Eso a vostedes lle repatea que a xente da rúa, verdade, poda cobrar 900 euros do público. Eso lle repatea. Pero claro, o público, cando vostedes son esa elite que hoxe van sair daqui, pois non lle repatea, nin teñen ningún tipo de escrúpulos en aprobalo vostedes mesmo, non? Eu creo que o definiu de sobra, non? Querían gañar, eu non lle dubido eso, gañaron por este reparto da lei que hai, non porque tiveran máis votos vostedes cos que nos sentamos nas bancadas da oposición, pero desde logo eso non é o que justifica realmente ese ir na lista que hoxe teñan vostedes esos salarios. E mire, eu non me considero absolutamente nada sectario. Non me considero unha persoa sectaria para nada. Dogmática podemos discutilo en función o que cada un entenda. Pero, desde logo, lle digo unha cousa, que ligar, desde logo, a esa falta, eu xa o dixen na miña intervención, a esa falta de ideoloxía que algúns teñen na súa candidatura a estes salarios, insisto, a mellor forma de facelos xente fiel a vostedes e que, desde logo, como son carentes, e eu presumo moito de ter ideoloxía, para algúns é un problema, para outros é un orgullo. Por lo tanto, tamén eso, permítame, se a vostede chama dogmatismo a eso, defíneme como unha persoa dogmática. E, sobre todo, insisto, este é un debate de dous modelos, non? O modelo de Curro Jiménez e o modelo dos que realmente... Pois aquí xestionamos 4 anos con máis menos acertos, eso sí que podemos debatir. Eu defendo que foi unha boa xestión cos medios que tiñamos e coa situación tan delicada que tiñamos, pero que en todo caso neste debate das edicacións e tal hai dous modelos contrastables. Non hai o que vostede di, non, vostedes farían. Non, vostede compare co que nós fixemos e é sustancialmente distinto. Moitas gracias. Turno agora para Román Santalla, ten a palabra. Con poucas palabras. Eu sigo insistindo que vostede, baixo o meu humilde punto de vista, minte moito cando fala. Porque, mire, todos sabemos que a usted non tiña opcións para o Senado. E, polo tanto, non siga insistindo que usted non quixera ao Senado. Sigo insistindo neso. Pero, bueno... Non tiña opcións para o Senado? A usted... Sí, todos lo sabemos, es decir, que usted non iba a salir senador, señor Crespo. Que equivocado está vostede. Claro, a usted só lle falta pedirme a min que deixe a miña ganadería. No. Como quere que deixe a cooperativa? Ou está me dicindo que eu vivo da cooperativa? Eu non lle estou pedindo, pero... bueno, estará dicindo que vivo da cooperativa. Pero acaso pidinlle eu eso? Bien. Dixenlle que eu me implicara moito máis que a vostede. Bueno, sí. Non lle pidín que deixara a súa ganadería. Todos entendemos. A súa ganadería... Cando falamos do Senado tamén entendemos. Mire, usted, para darnos a explicación, o que fixo foi falar mal do goberno anterior e botarlle as culpas aos seus conselleiros, pero nadie falou dos seus conselleiros. A responsabilidade ten a vostede. E dicímolle clarísimamente, se vostede houbera anunciado antes e lle houbera dito á xente
o que agora nos está dicindo a nós, vostede non sería alcalde, porque usted engañou o pobo de Lalín. O pobo de Lalín está indignado ca súa proposta de salarios. Porque, volvo a insistir, vivimos noutra etapa e usted ainda sigue pensando que é anterior. Pois non, non é anterior. Pónnos o exemplo de Lugo. Pero é que vostede non ve que os seus cobran todos, o 100%. E ainda por riba queren algunhas dietas adicionales, que eu supoño que as donarán ou farán algo que pensará que isto é totalmente indigno, non? Se chegaran a cobrar dietas do patronato, máis ainda por riba os salarios, máis non sei que, non sei quanto. Home, supoño que as doarán al menos. Entón, desde do que estamos falando, é dicir que vostedes... Non entendín eso, disculpe, que as doarei... Non digo, aparte do que o 100% dos seus concelleiros, o seu equipo, para que nos entenda, cobra o 100%, vai ter un salario dunha maneira ou de outra, e a maiores as dietas que se van a poñer por resistencias a distintos organismos que eso. Entón, de ese é do que estamos falando. É dicir, eu podo asegurar de que ese modelo non é o que a xente quere na liña. A xente, lóxicamente, quere que a gobernen ben. Non cabe a menor duda, pero non é un modelo de todo dios poñerse salario, e usted non me dirá que a través dos seus asesores que non está efectivamente pagando favores clarísimamente políticos, porque aquí tampouco podemos falalo de outra maneira. Así que eu penso que usted tamén está a tempo de corrixir as cousas. É dicir, iso non lle vou dicir dilipendio, vou dicir dispendio. É un dispendio económico que en Lalín, desde logo, non se pode permitir. Porque a xente, pode asegurar, que eu tamén falo con moita xente, está temblando outra vez, porque, bueno, este volve as andadas, volve a subir os impuestos por as nubes. E claro, nós estamos aquí precisamente para defender eso, e podo asegurar, xa lle dixen, nós no que podamos axudar, pois axudaremos, pero no que estemos en contra, vamos a estar en contra, e ademais de forma contundente, porque temos un mandato ben claro da xente. E, entre outras cousas, o que lle podo asegurar é que isto que usted plantexou non é o que quere a xente, baixo ningún concepto. Por lo tanto, non se esconda usted detrás dos seus concelleiros, a responsabilidade é exclusivamente túa, nin cando lle preguntamos usted fale do mal que o fixo o goberno anterior, que o goberno anterior, en términos democráticos, tivemos un avance extraordinario. E, bueno, pois eu creo que eso hai que reforzalo. Moitas gracias. Teresa, ten a palabra. Me senten aludida, podes? A ver, eu quería solo falar deses dois traballadores que non firmei as vacacións, non as firmei por non decir nunca por capricho, non firmeinas, porque nese momento quedaban os servicios descubertos, un que son as piscinas municipales exteriores e outro que era a recepción do Lalín Arena. Entón, nese momento, eu non tiña tempo nin persoal para poder en poucos días que cubriran esas vacacións. Entón, parecíamos máis correcto que o concelleiro ou concelleira que fora a salir no próximo goberno, como así foi, pois que tratara de solucionarlo da mellor maneira posible e non tanto a prisa ou de alguna maneira buscando unha solución que eu nese momento non daba buscado por falta de tempo e de persoal, simplemente por eso, non foi por ningún capricho, nada máis. Gracias. Eu creo que a explicación non me parece moi axeitada, porque con ese razonamento que fai vostede parece lóxico que non debía haber firmado ninguna, e xa que deixou po seguinte concelleiro haber deixado o paquete completo. O sea, é que non se dá conta que se contradice. As vacacións fomos firmando según as foron entregando, e que non as entregaron todas xuntas. Eso sabe vostede que é mentira. Non, as firmas están, teñen o día, cando foron firmadas. Pode demostrar que non é así. Mire, vostede doulle as vacacións a quen quixo, e ten todo o dereito do mundo, pero non me veña agora dicindo que por responsabilidade non se quería meter no seguinte goberno, cando estando en funcións, é dicir, xa sabía que non iba a gobernar, firmou vacacións, estando en funcións. Entón, vostede é que desde o 26... As vacacións non firmei ningunhas en funcións,
Bueno, ningunhas. A ver, En mire, función non firmei ningunhas. Concelleira, eu non quero polemizar con Porque o vostede. expediente está aí aberto. Nós ahora temos que sacar eso para diante, vamos Pois, sacar o bueno, mellor que podamos, pero non me diga, non me conte contos chinos que vostede firmou as vacacións a quen quixo e a quen non quixo non lle firmou. No, e vostede, máis, eu sabemos por qué. No, pero non non é se verdad. preocupe, non se preocupe, nós O agora ano vamos a sacar pasado, para diante. nunha traballadora desas, díxenlle que non se podían coller así as vacacións como ela quería. O ano pasado fixo o Non se mesmo. metan funduras, non se metan Fixo o funduras, mesmo. Entonces partiu as vacacións. Aconsellolle que non se metan funduras. Non me meto en funduras ningunhas. As cousas foron así e siguen sendo. Vale. Polo tanto, eu penso que obrei da mellor maneira posible, que eu penso e creo. E para resolvelo agora, pois o concelleiro que está agora terá que buscar unha solución Claro que ten que buscar unha solución. de unha maneira que quede cuberto como é debido pero xa nos pudo eses deixar servicios, os dous, que Pero- son dous moi importantes, tanto como é as piscinas de fora como a recepción dunha lingarena. Claro. E que hai problemas neses dous, sempre os houbo, pero, bueno, non vou a explicar agora aquí porque non ten sentido e nada máis, solo esta pequena explicación e nada máis. Gracias. Señor, agradezco a explicación e recomendo que houbera sido mellor que non explicara nada. Porque xa que nos deixou, xa a justificación é que nos deixaba a nós hipotecados, non houbera firmado o paquete completo, digo eu. Bueno, señora Varela, ten a Xa palabra. lle dixen que fun firmando según as foron pasando. Que claro. A mí non mas pasaron todas xuntas. Claro. Por E lo quen llas tanto, pasaba? E quen llas pasaba? Cada Ou é que non as pediron? No, cada Non as un pediron. Quen llas pasaba? O interesado? No, cada grupo de traballadores pasaba por correo electrónico, pasaba máis vacacións. A ver, E metíanas por rexistro. Non se metan funduras. Bueno, vámoslo a arreglar o mellor A que ver, cuidamos. metérenas por rexistro e por correo electrónico. O que non as metía por rexistro, mételas por correo electrónico. Pero E usted, según lle chegaban, non pensando no seguinte goberno, vostede firmaba, según lle chegaban por correo electrónico. Hasta que de repente chegou un correo electrónico que dixeron, ahora non firmo No, máis. hasta que en un momento esas dúas non había maneira de cubrilas e non tiña tempo para eu poder solucionar ese Vale. tema. De acordo, Teresa Varela ten a palabra. Bueno, estaba previsto que vaino facer así, este segundo turno de compromiso vaino utilizar Rafael Cuiña, ou como te dirixiches a min, dicindo que fago demagoxia, mira, non fago A ver, demagoxia. que non vai utilizar? Xosé perdón, Eu vai vou no utilizar face- Rafael Cuiña ou vostede? No, Rafael Cuiña. No, dígame que non vai utilizar, só vai utilizar Rafael Eu Cuiña, voumo- deixe o micrófono. Sí, pero voume dirixir a usted por alusións porque me nombrou a min e dixo que facía demagoxia. Non, señor, non fago demagoxia. Calquera empresa, cando vai mirar o coste dun traballador, mira o que lle costa o total. Salario e cotización, eso podenllo decir todo o mundo. Non mira o que se vai levar o traballador a casa, mira o total. E estos sonlle cartos e cartos públicos e deben decir o total. Sí, por eso, señora Varela, por eso cando sale nos xornais e nas comunicacións todas o salario de calquer político sale o bruto, non sale nunca a cota patronal, que vostede lle quere poñer demagóxicamente. Sigo lle dicindo o mesmo, non me aclarou nada, sigue sendo demagoxia. Bueno, vale. Señor Cuña, ten a palabra. Moitas gracias. Pois tampouco tiña pensado intervir, pero bueno, ao final, como diría outro, a cabra tira ao monte, non? Non sei se nunca mellor dito, pero é así. Miren, eu creo que vostedes reaccionan a este debate porque, evidentemente, abriuse unha fenda na cidadanía, na veciñanza, sobre esta cuestión. E saben perfectísimamente que na rúa, como moi ben dixo o portavoz do PSDG, só se fala desta cuestión estes días. E saben que votantes seus non están de acordo con estas cuantías. Eu sei que en política falar de salarios, falar de soldos, sen dúbida sempre se entra en termos demagóxicos. Eu en eso comparto esta visión. Eu, por exemplo, antes decía, vou me referir directamente, antes decía o señor Crespo que parecía que se quería atacar a Begoña, a señora Blanco. Eu digo claramente que teño o mellor dos conceptos da señora Blanco mentre non me demostre o contrario. Aparte, eu digo, de verdade, desexolle o mellor. Pero miren, eu creo que a política ten que dar un paso máis adiante e o goberno que eu presidía, creo que foi exemplar en esa cuestión. E ninguén entende cando un partido, estou falando xa a nivel estatal, como é o Partido Popular, que lle nega o pan e a sal aos traballadores deste país e que lles di
que non deben cobrar 900 euros ao mes de salario mínimo interprofesional, pois eu supoño que cando alguén vai, eu que sei, a unha tenda de fotos e unha persona de unha familia humilde e quere facer un reportaxe para a primeira comunión da súa filla, que lle digan que ela non pode cobrar 900 euros co que podía pagar eso, ou cando vai a reparar algún tipo de electrodomésticos, ou cando vai comprar un vestido para a súa filla para que poida ir a filla ou fillo a unha primeira comunión, pois este tipo de cuestións son importantes para a cidadanía e a cidadanía as ten presentes. A min o que non me gusta democráticamente é que se metan persoas pola porta de atrás. E eu que non teño nada, especialmente co señor Pepe Iglesias, do que teño, entendo que boa relación. Xa sei que vostede, por cosas que me contan estes días, con algún político do Partido Popular que teño relación que lle botan cara, eso me contaron. Son anécdotas, non lle dou máis... Sí, de por aquí cerca, caído en desgracia. Son cousas que me contan, tampouco lle dou máis importancia que son anécdotas. Pero que lle quero decir que o señor Pepe Iglesias e o señor Antonio Rodríguez que vayan a exercer duramente, como é a súa obriga, pois exactamente igual de concelleiros que o señor Cuñarro, que foi elexido democráticamente polos veciños e veciñas de Lalín, é cando menos sorprendente. Falaba a miña compañera antes de vídeos da campaña nas que a xente se emocionaba dicindo, bueno, non quero entrar en ese tipo de diatribas, pero eu estou convencido que vostede tiña claro que se recuperaba o goberno de Lalín, tanto Pepe Iglesias, que estivo, por certo, con nós na Brigada de Obras e que ganou o posto, faltaría máis, honradamente, para que se vexa os sectarios que éramos nós, que ata Pepe Iglesias, un colaborador directísimo seu, estivo traballando para nós, e nós encantados, porque é unha persona que eu creo que estivo á altura da súa responsabilidade. Mire que sectarios éramos nós. Imagínese. E o señor Rodríguez, co que sabe que eu non acabei tendo a mellor relación, pero sí recoñezo que traballou moito polo rural, ao mellor non ben entendido. E eu quero dicir que tamén estou encantado que o señor Antonio Rodríguez siga pintando no rural, porque teño a intuición de que iso é bo para a oposición, pero é unha opinión política e persoal. E, sobre todo, o que quero dicir todo con toda esta cuestión de... ao que me chega toda esta cuestión de salarios é que eu teño que estar, en este caso estou falando polo grupo de compromiso, pero podo estendelo ao resto de membros do anterior goberno, moi orgulloso do traballo de persoas como Miguel Medela, con todas as responsabilidades de traballo que tivo, con todas as horas que lle botou, con todas as horas que fixo, tendo un salario que era impropio do que merecía ganar, e que agora entran asesores cobrando mellor 18.000 euros máis do que cobraba Miguel Medela, estou falando, bueno, en números redondos, se me equivoco na cifra, prego desculpas. Pois xente como Miguel Medela eu creo que ten que ser a referencia dese tipo de traballadora, de persoa adicada, que non mira para os cartos, e que traballa horas e horas polo ben dos veciños e veciñas de Lalín do rural. E como isto é en termos políticos sempre, por favor, un auténtico escándalo, e como di vostede, isto falaremos próximos plenos, de que hai pouco persoal que está infradotado este Concello, eu creo que con estes asesores o que va a estar é supradotado, excesivamente dotado. E como vostede di que hai interventoras das que eu penso exactamente o mesmo que pensa a alcaldesa de Cambados dela e que estou convencido que pesará o alcalde de Boqueixón do seu traballo, tamén lle digo que nos próximos plenos, se é posible, combinarei ao actual interventor e o secretario de hai moitos anos a que nos diga se eles consideran que este Concello era un caos. Porque vostede máis eu, non me gusta desvelar conversas privadas, pero vostede máis eu sabemos que non o creía nin vostede eso. E sabemos como en esta casa se revolucionou con este informe desta interventora, se revolucionou en contra do que ela decía. E este goberno anterior, que creo que pode sair coa cara mirando os veciños de fronte, coa cara levantada, e con moitísima dignidade, e que perdeu o goberno por poucos votos, pero evidentemente a lei electoral é como é para todos, o que teña a súa conciencia moi tranquila, que mirou por todos e cada un dos veciños de Lalín, de onde viña cada céntimo e a onde ia cada céntimo, que estamos orgullosos da súa solvencia, de non deberlle nada a banca, de que o Concello de Lalín, que ora teñen que xestionar vostedes, está preparado para importantes retos de futuro. E tamén lle quero decir que por decisión da Asamblea de Compromiso traslado que é un acordo tamén, porque me están dicindo o resto de compañeros de oposición, ímonos levantar para non votar o que consideramos que non se debe votar.
E tamén, como portavoz, como coordinador de compromiso, trasladarlle que en outro tipo de cuestións importantes e neurálxicas para o futuro dos veciños e veciñas de Lalín pode contar con nós. E digo yo de verdade. Pero isto, ante o escándalo mayúsculo que está na rúa e que ninguén entende e que ningún lado foi comprometido para facelo ou non, decidimos levantarnos insistindo que nos terá ao seu lado na defensa dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín e que en cuestións neurálxicas poderá contar sempre, e digo yo de verdade, con o noso modesto apoio. Moitas gracias. Moitas gracias. Por favor, supoño que vostedes falaron... Hombre, o sea que non me van a escoitar a miña intervención? Hombre, por favor. Sí, sí. Tamén lle agradezco, por certo, que non me solicitase que teña que utilizar o Google para entender ningún tipo de termo, porque me gustaría tamén, sí. Alguna vez tamén podo meter a zoca. Non se preocupe. Mire, eu, lóxicamente, para mí non é ninguna sorpresa. Pero se teño que empezar por vostede, compañeiro de corporación, don Rafael Cuña Aparicio, direille que eu non me fío, pero non é que non me fíe das persoas, pero sí das actitudes políticas. Sabe por qué? Porque son un vello experimentado neses temas. E asegurolle que me fiei moitas veces. E por fiarme moitas veces levei chascos mayúsculos. Por tanto, asegurolle que non me fío nada. Entón, dice vostede que pode fiarse. O momento de mostrarse andando. Xo veremos. É dicir, ustedes arrancan agora este mandato con esta actitud. Eu tomo nota. Nin mellor, nin peor. Tomo nota. Moi ben. Vale? O mellor, se cadra, vostedes tamén, pasado mañán, igual, nalgún tema, non lles convén que eu me levante, e ao mellor levántome. Non o sei. Eu podo lle dicir que... Entendo que non é ningún tipo de amenaza. Non, en absoluto. Solamente unha cousa, de que eu vou intentar, dentro do posible, que haxa paz e armonía nesta casa. E que vostedes van a colaborar con nós con aqueles temas trascendentes, ímolo ver. Ímolo ver. Vale? Ímolo ver. Se é que sí, mire, aínda que cando me transferiron os poderes, naquela reunión que tuve con vostede, máis con Nico, pois non me puxeron ningún tipo de problema, pero despois había problemas que eu non sabía. E ao mellor vostedes tampouco sabían. Ao mellor vostedes tampouco sabían, que están aparecendo agora. E eu dixen que vostedes habían portado ben, e que había sido unha transferencia de poderes exemplar. Dixeno públicamente. Non unha, nin dúas veces. Eso non o dixo. Sí que o dixo. No. Dixo que vostede eso intuiu vostede. Porque levou... No, dixo literalmente que vostede recoñece que non a fixera porque levou tal lavazada... Deixeme intervir. Deixeme intervir. Eu dixeno. Por lo tanto, non se preocupe que se vostedes, nos temas que nos consideremos que é bo que haxa unanimidade para facer frente a causas importantes que ten esta corporación, se portan ben, eu recoñecerei-o, e se non, non yo reconocerei, pero que sepa que eu de entrada, o momento, sempre penso que a opción máis pequena vale máis que a intención máis grande. Antes de falei co interventor, ahora saleu, antes de que vostedes se levanten para a votación, dicirlles que se non cambiei algún decreto foi porque, como saben vostedes, o STAR non xestiona, se eu rechazo o decreto, hai que volver a facer toda a parafernalia de novo. Entón, o que me dixo o secretario é o que queiras cambiar, cámbiase no pleno, que así non temos que volver a facer outro decreto, vale? Por tanto, eu quero lle dicir o que vou cambiar destes dous puntos. Vou cambiar dúas cousas, porque eu non dei a orden nese sentido, e, por lo tanto, quero que reflitan o que eu mandei. No, eu simplemente, é que despois na votación vostedes non van a estar, entón, son correcciones, é dicir, eu mandei fazer un decreto, a ver, no, pero, no, a ver, eu voulle facer as seguintes correccións a estes puntos, e, polo tanto, nós vamos votar unha enmenda a estes dous puntos. No, non sabe vostede, pero deixeme falar.
Sí, claro, pero estou neso. Pero teño que contestar a vos. Eu contesto a vosa intervención, a de Santalla e a de Paco Vilariño. No, pero eu digo yo para o seu arreglo de que... Permítame, no meu turno de intervención, dicir o que queira. No. Mire, eu estou contestando. Simplemente lle digo que non van ter a oportunidade de votar non só eses puntos. Será ben que os informe, non? Porque ustedes ao levantarse, eu despois vou fazer unha proposta. Entón eu vou dicir, pero non é para que vostedes queden que non vai cambiar sustancialmente nada. Simplemente que hai... Pero deixeme intervir. Deixeme intervir. Non porque unha corrección de erros miña. A ver, estaba explicando e Teresa Varela estaba me entendendo perfectamente. Eu dei unhas órdenes, elaboráronse uns decretos. Eses decretos non nos mandei a elaborar así, porque pensei que era así por legalidade. Pero non é así por legalidade, senón porque é así porque se me transcribiron mal. Entón, para non volver todo atrás, no, pero non se preocupe que non cambian nada. Simplemente que, mire, nos asesores pon que os dous son de medio rural. Xa lle dixen que era un de medio rural e outro de obras, punto. E logo, xo dixen por eso, pero xo quero deixalo claro. E logo, sobre a dedicación parcial de Pepe Primo, de Pepe José Cuñarro, pon que son 20 horas. Resulta que non había que poñer 20 horas. Pódense poñer, vamos a poñer 40 horas. Dedicación parcial de 40 horas. Por certo, non hai inconvinte, xa dixen o interventor, señor interventor, pódese cambiar o de 20 horas por 40 horas? Si, é porque puxo 20 horas. Non, porque unha dedicación parcial, como a dedicación son 38 horas e media semanales, pois a máxima de laborales son 40 horas, e entonces, pois, 40 horas a mitad de 40, 20. Non, pero este señor vai fazer máis das 40. Entón, vamos a poñer 40 horas, porque ele vai a facer. Por certo, dixen ao interventor, que se quere que fixemos, fichamos. Dedicación parcial. Bueno. Pois poñémoslle, se son 37, canto é a dedicación? 40 horas, non? Non, media xornada non. Non era... No. Vamos a poñer as horas. Eu consultei o interventor, non teño inconvinte ningún en volver a falar con el, a ver se está por aí, que veña, porque a mí díxome que se lle podía poñer 40 horas. No, pero non. Pode ser parcial, pero con máis horas. Bueno, mire, non pode ser unha dedicación parcial do 90%, sí? Pode ser unha dedicación parcial do 90%. Cal é o problema? Bueno, non me deixan acabar a intervención. Eu non lle respondín ao señor Santalla nin ao señor Vilariño, mal a ustedes. Se queren xogar así, xoguen así. Eu ao señor Santalla e ao señor Vilariño non lle respondín. Por lo tanto, ningún problema. Vamos a votar. Mira, cambiamos, vamos a votar unha modificación no decreto donde pon, pero vamos a votar onde pon o decreto de Antonio Rodríguez que pon para medio rural, poñémoslle para obras. Vale? Poñémoslle para obras. E medio rural, Pepe Iglesias. E logo o outro é obras, Antonio Rodríguez. E sobre a dedicación parcial de Pepe Primo, mira, la dedicación parcial, interventor, a dedicación parcial pode ser de máis horas, de 20 horas. Claro. O sea que podemos poner... Pero, vamos a ver, si se pone 20 horas se entiende que es el mínimo. Después, si quieres, con los fichajes se puede comprobar si hace más horas. Claro, pero el problema está en que si ponemos 20 horas, va a quedar reflejado que tiene que trabajar 20 horas para cobrar eso. Claro, mínimo, pero podemos poner 30 o 40. Sí, podéis poner más. Pues 30. Pues ponemos 30, venga. 30 horas. Y entonces hacemos esa proposta de cambiar esas dous cousas. O de Antonio Rodríguez para obras, non para medio rural, e
30 horas semanales, Pepe Primo, que vai a facer máis de 40, digo eu. Por certo, Pepe, como ti e máis eu sabemos como traballas, o mellor ti e máis eu fichamos, para dar exemplo. Entón vamos demostrar ao final do mes o que facemos e as horas que lle dedicamos a esta causa. Mire, e hai outra modificación tamén que é, César, de acordo que está de baixa, a alta, Sí, a alta vai se lle dar cando se dé de alta el, vale? O sea, cando agora de momento está de baixa, cando hai algún problema, cando se de baixa... De alta, es que lo estuvimos comprobando en la tesorería de la Seguridad Social y nos Sí. decían que hasta que no esté dado de alta, Nos lo podemos dar nosotros. no lo podemos dar nosotros. Vale, perfecto. Pero cuando se dé de alta, automáticamente se puede dar. Vale. Pues entonces, César, efectivamente, queda non se dá de alta hoxe na Seguridade Social, senón que se dá cando lle den a alta médica donde está, porque é alta médica, non? Ben, mira, e logo Raquel donde se meteu? Estaba firmando unhas facturas de urgencia. Home, pero estará firmando, pero si se vai a hora da votación, xe o colmo. Que? Pero non é o mínimo aprobalo con maioría absoluta que non, por favor, non é oposición, ganamos a votación, pero... Correcto, correcto. No, tranquila, xa falaremos de eso, tedes tempo de sobra, vos tranquilo. Que queira fichar, vai poder fichar. Eu non lle vou prohibir a un concelleiro que fiche. Faltará máis. Os de dedicación exclusiva xa vos vexo fichando a todos, Pepe Primo, un servidor, César... Como? Home, claro, é logo. E logo onte tía máis eu que salimos de Catasós de Don Freán ás 11 da noite non vamos fichar. Claro que imos fichar. Como? Sí, claro. Vamos a ver, César. Entonces votamos... Vamos a ver, o membro do grupo da oposición, como abandonou, pero unha vez que está iniciado o debate, equivale a unha abstención. Vale. Porque con os votos a favor, votos en contra, Moi ben. Entón, votos en contra da modificación que propoñemos das horas de Pepe Primo e de Antonio Rodríguez. Votos en contra? Non hai. Abstencións? A oposición? A favor? O grupo de goberno. Queda aprobado por maioría. Votos? Agora vamos a votar o punto en sí. Con esas correccións. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 10. A favor? O grupo de goberno queda aprobado por maioría. Moi bons días a todos, moi boas tardes xa. Levantas a sesión. Que facemos?